Boa tarde a todos e a todas. Retomamos co debate, garden silencio, da última das mocións da Marea Atlántica en defensa do dereito á saúde e da atención primaria. Consta unha enmenda de sustitución do Grupo do Partido Popular. Ten a palabra a señora Cameán. Moitísimas grazas, alcaldesa. Moi boa tarde a todas e a todos. Ben, os últimos anos de austeridade e deficiente xestión sanitaria foron o que podemos denominar a outra pandemia. Esa outra pandemia que, sumada a COVID-19, pois deixaron ao descoberto a nosa atención primaria. Se a situación de partida ben a coñecíamos no noso día a día cotiá xa era complicada, lembremos esa escasez de persoal nos centros de saúde, a sobrecarga asistencial, as listas de agarda interminables e un longuísimo, etc. Pois, como dicía, a crise do coronavirus o que fixo foi precisamente agravar unha situación que xa de partida era moi mala. E nós creemos que a atención primaria na nosa área sanitaria, na área sanitaria da Coruña, se atopa nunha situación de abandono e tamén de desmantelamento ante o que podemos denominar o insuficiente investimento por parte da Xunta de Galicia, que é, pois, neste caso, quen ten as competencias. Se ben é certo que ningún sistema sanitario podía estar preparado para unha pandemia de tal magnitude, tamén é un feito que se afrontou esta pandemia cun sistema de saúde que xa viña estando moi debilitado a consecuencia, como dicía inicialmente, desas medidas de austeridade levadas a cabo nos últimos anos polo Partido Popular e que fixeron moitísimo dano especialmente na atención primaria. A estos problemas que xa existían houbo que engadirlle o peche de algúns centros de saúde, o cambio dun modelo presencial a outro modelo telefónico, e esta situación provocou que moitísimas persoas quedasen case desamparadas. A Comisión de Atención Primaria, vímolo tamén nestes días, da área sanitaria da Coruña, mantivo diversas concentracións diante dos centros de saúde da cidade e tamén no punto de atención continuada, pois moi sinxelo para poñer de manifesto o que estamos dicindo aquí, o deterioro da atención primaria e tamén das súas condicións de traballo das profesionais que se están a queixar da falta de cobertura das baixas e da sobrecarga asistencial. Tamén queremos lembrar que a plataforma SOS Sanidade Pública ven de convocar unha manifestación en Santiago de Compostela, unha manifestación que se vai celebrar o día 14 de novembro deste ano e que se vai a celebrar con unha motivación fundamental que é denunciar públicamente o desmantelamento e tamén a privatización da atención primaria. Segundo traslada esta plataforma, a situación que se atravesa na atención primaria é moi grave, é moi preocupante e ten unha consecuencia directa que é unha insuficiencia orzamentaria por parte da Xunta de Galicia. Deste xeito que reclama a plataforma SOS Sanidade Pública un incremento orzamentario que se amplíe tamén o persoal dos centros de saúde e que se poña a atención primaria no centro do sistema. E por todo isto que pedimos ao resto de grupos políticos o seu apoio, simplemente os acordos que propoñemos nesta moción son moi sinxelos e que se aproveite o Consello Local de Saúde para que saia unha declaración pública de apoio á nosa atención primaria. Propoñemos nun segundo acordo que a Xunta de Galicia aumente ese investimento público e nun terceiro acordo que se apoie esta manifestación convocada por SOS Sanidade Pública. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. O seu turno. Desde Podemos suscribimos toda iniciativa ou acción que se faga en defensa da sanidade pública. Esta moción o é. Queremos aproveitar este momento para poñer en relieve o inxente traballo que nesta ardua tarea fai a plataforma SOS Sanidade Galicia, plataforma a que Podemos Galicia aderiuse, e plataforma que, ante a situación concreta da atención primaria, convocou varias xuntanzas este verán a fin de abordar accións das que saíron, entre outras, a mobilización que terá lugar o 14 de novembro en Santiago contra o desmantelamento da atención primaria por parte do Goberno do PP. Desas xuntanzas, as que acudimos, nace un informe no que se diagnostica o proceso de deterioro da atención primaria como consecuencia de 1. A política da Xunta de Galicia de recortar recursos, desmantelar centros, eliminar plazas de profesionais e de someter aos centros de saúde ás xerencias hospitalarias. E 2, a obsolescencia dun modelo medicalizado, hexemonizado por unhas consultas médicas masificadas, orientadas a enfermedades só,
e ao abuso irracional de medicamentos en detrimento das actividades de promoción, prevención e rehabilitación da saúde. Nesas xuntanzas hubo unanimidade en valorar moi grave a situación da atención primaria en Galicia, como consecuencia da insuficiencia orzamentaria, da falta de persoal tras os recortes dos últimos anos, a non sustitución das ausencias por vacacións ou baixas laborais, as trabas de acceso aos centros con colas nas rúas, as listas da garda, que chegaron a ser en algúns centros máis dun mes de espera, a limitación das consultas presenciais priorizando as consultas telefónicas ou telemáticas, o peche de centros periféricos, graves problemas para contactar telefónicamente cos centros, para conseguir citas presenciais, xenerando a masificación das consultas e, ademais, enormes desigualdades de acceso á asistencia, sobre todo as persoas maiores e as que viven no ámbito rural. Parece toda unha estratexia bombardear a equidade e a racionalidade da atención primaria, que se atopa en caída libre con mala atención sociosanitaria ás usuarias que se ven abocadas, cando as economías o permiten, a acudir ao sector privado. Tal vez ese sea o fin, tal vez, seguramente, ese sea o obxectivo. Pero se algo é positivo en todo este mundo, é a reacción da poboación que, preocupada e frustrada, está a constituir multitude de novas plataformas que convocaron movilizacións en gran número de localidades de Galicia, a pesar de non ser as datas de verán, a verdad, a mellor época para as mesmas. Así vimos a última, en Vigo, o 30 de setembro, onde máis de 20.000 persoas saíron ás rúas a protestar pola situación e en defensa, unha vez máis, dunha sanidade pública, universal e de calidade. Así acudiremos tamén á manifestación do 14 de novembro. Por eso, toda acción de respaldo é benvida. Por eso, votaremos a favor desta moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, desde o BNG, en primeiro lugar, quereríamos anunciar que imos votar a favor desta moción. Vai absolutamente na liña das demandas que estamos a facer desde o Parlamento galego. Concordamos en que a Xunta de Galiza ten unha política de desmantelamento e destrucción da sanidade pública que é un auténtico escándalo. É posible que hoxe o Partido Popular, non o sei, veña cun feixe de datos ditos moi á presa, que non poidamos contestar pola orden que se producen as intervencións. Probablemente escoitemos que se ven investindo moitísimo en sanidade na cidade da Coruña, ou que a culpa é do bipartito ou que a responsabilidade do Goberno do Estado, tal e como se defende na emenda, ou incluso que a culpa ten o BNG que leva ao Ministerio de Sanidade. E fronte aos discursos está a realidade de quen somos usuarias da atención primaria. E non temos posibilidade de pedir cita na atención primaria ata dentro de 3 semanas. 3 semanas na atención primaria. É que non podemos, por exemplo, pedir unha baixa, nin consultar unha doenza non urxente a través dunha cita presencial, e temos que acudir trampeando o centro de saúde e que nos axuden de xeito urxente. A realidade dos profesionais que fan moito máis que unha xornada laboral porque se teñen que encargar dos pacientes con cita presencial, dos pacientes que acoden por urxencias, da atención telefónica, das visitas a pacientes en domicilios, dos seguimentos dos casos COVID, dos casos dos compañeiros e das compañeiras cuxas ausencias non son substituídas. Todo isto no marco dunha inestabilidade laboral inmensa que non permite nin a familiarización, nin a estabilidade, nin o seguimento axeitado dos pacientes e das pacientes. En non poucas ocasións falamos dos recortes de atención primaria, da necesidade de reforzar este servizo, mas tamén é necesario poñer en valor que unha boa atención primaria aforra moitos recursos, permite a detección precoz de moitas doenzas e con máis especialidades incluídas na carteira de primaria, como a fisioterapia ou a psicoloxía clínica, tal e como propoñemos desde o BNG, poderíamos dar resposta a necesidades importantísimas da poboación galega que precisan dunha atención universal e rápida. E dixen que imos votar a favor da moción, mas non da emenda que presentou o Partido Popular,
porque se trata dunha emenda de substitución para que no Consello Local de Saúde, onde están representadas todas as asociacións de doentes da cidade e moitas profesionais da saúde, sindicatos e organizacións políticas, nese Consello Local de Saúde non se aprobe unha declaración na que se recolla a necesidade urxente dun plan de choque na atención primaria da Coruña ante a situación de colapso. Vostedes propoñen coa súa emenda que se elimine a proposta de aumentar o orzamento do ano que ven para a atención primaria e coa súa emenda o que propoñen é que se elimine o apoio á manifestación nacional convocada por SOS Sanidade Pública o 14 de novembro en Compostela contra o desmantelamento da atención pública. Por todo isto, imos votar en contra da emenda e a favor da moción. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Popular, señora Gutiérrez. El derecho a la salud exige un conjunto de criterios sociales que propicien la salud de todas las personas, entre ellos la disponibilidad de servicios de salud, el acceso oportuno y asequible a servicios de atención de salud de calidad suficiente. Este derecho obliga a un continuo estudio de la situación, que en el último análisis, que es del año 2017, arroja conclusiones preocupantes sobre el desajuste de este sector por la dificultad de incorporar médicos. En 2018, el Consejo Interterritorial de Salud propone una serie de medidas para paliar el déficit de profesionales. Estas medidas están basadas en la revisión de los requisitos de acreditación de centros en especialidades y atención primaria. Entre ellos, modificar la Ley de Estatuto Marco del Personal de los Servicios de Salud para incentivar la provisión de plazas de difícil cobertura que incorporamos en nuestra enmienda. A poco menos de un mes y medio de la aprobación unánime de estos acuerdos, también por gobiernos autonómicos socialistas, el PSOE accede al Ministerio de Sanidad. Desde entonces, 3 años después y 4 ministros sin que se produzca ningún avance en estos temas, cuya resolución corresponde al Gobierno de España, al margen de la preocupación que se genere en otros foros, como es el caso de este Concello. Concello en el que cabe recordar que quienes presentan hoy esta moción, el Grupo de Marea, bloqueó durante 4 años el centro de salud de atención primaria del barrio de la Falperra. Ese mismo Grupo de Marea que privó a 11.000 usuarios de un nuevo centro de atención primaria donde ellos la querían y donde es posible compatibilizar los usos, como se acaba de demostrar con la firma del convenio. El mismo Grupo Marea que presume de ser la voz de los ciudadanos y que hizo caso omiso a más de 3.500 firmas de los vecinos de Falperra que presentaron en el registro, llegando incluso a proponer que este centro sanitario de atención primaria de Falperra se localizara en el Paseo de los Puentes. Cabe también recordar la oposición de este grupo a la construcción del nuevo hospital, sobre la que votaron en contra en un pleno municipal. Por cierto, habrán leído esta semana que nuestra área sanitaria va a incrementar su personal en centros de salud y en PACs con 32 nuevos médicos, pediatras, enfermeras, matronas y fisioterapeutas. En cualquier caso, Galicia solicitó en todos los foros institucionales la eliminación de la tasa de reposición, que es el factor que determina la alta temporalidad en el empleo público. Lamentablemente, el Gobierno central decidió mantenerlas. La última ocasión es reciente, noviembre del 2020, en la que se remitió a la ministra Carolina Darias el acuerdo firmado por unanimidad en el Parlamento gallego al respecto. A pesar de esta oposición mayoritaria del Congreso y del Parlamento gallego, de las peticiones de la Xunta y de otros gobiernos autonómicos, Pedro Sánchez ha mantenido en los presupuestos del Estado 2021 la tasa de reposición que impide convocar todas las plazas vacantes, impidiendo a la Xunta y a otras comunidades autónomas convocar nuevas plazas. Dicho esto, en 2019 la Xunta ha formalizado 3 iniciativas que reforman el modelo de atención primaria. Primero, aprobar el Plan Gallego de Atención Primaria del 19 al 21, con una dotación de 102 millones y la creación de 331 plazas. Desarrollar un documento estratégico con objetivos de transformación a largo plazo del sistema de salud y la creación del Consejo Técnico de Atención Primaria para avanzar en el detalle del cambio. Vinculado a este cambio de modelo, datos presupuestarios en el 2021 para la modificación de la situación de la siguiente forma. Respecto a la atención primaria, esta representa un 31,2% de todo el gasto ordinario de la Xunta. Se incrementan prácticamente 100 millones de euros el presupuesto de atención primaria con respecto al año anterior. En el capítulo de gastos de personal, el crecimiento de atención primaria es de un 11% frente al 8% de crecimiento.
El capítulo de inversiones en primaria se duplica respecto al año anterior, alcanzando los 54 millones. Nunca en la historia de Galicia se ha contado con un presupuesto de este nivel en atención primaria, incrementando en esta legislatura el presupuesto en un 7,5%. Estos datos, espero, señora Beira, que entienda que los he leído despacito para que no tenga ninguna acusación que darme. Gracias. Muchas gracias, señora Gutiérrez. Por el Grupo Socialista, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, nosotros, el Grupo Municipal Socialista, va a apoyar esta moción y respecto a la enmienda que plantea el Grupo Municipal del Partido Popular, hombre, es una enmienda de sustitución donde parece que la competencia exclusiva en materia sanitaria es del Estado y donde se hace bueno, pues una omisión absolutamente voluntaria y ventajista de lo que es el papel de la Xunta de Galicia, por no hablar de lo que ha sido el papel también de su partido cuando ha gobernado el Estado. Habla usted de la tasa de reposición como si la tasa de reposición se lo hubiera inventado Pedro Sánchez y, hombre, nos podemos remontar a aquel famoso Real Decreto del año 2011. Quien estaba gobernando en aquel momento era Rajoy, fue quien le tocó efectuar la tasa de reposición cero que hoy en día estamos todavía padeciendo, y que el presidente de la Xunta de Galicia en su momento aplaudió, a pesar de que ahora abraza la causa de la tasa de reposición. Podemos empezar a hablar de cómo está la atención primaria o podemos hacer caso omiso de lo que está. Lo cierto es que lo que expone esta moción es exacto y así lo dicen los profesionales de la salud y así lo dicen también las veces que han participado en el Consejo y así se lo hacen saber lógicamente al Gobierno municipal, exactamente que se lo hacen saber a ustedes. El abandono de los servicios, el desmantelamiento de los equipos, las fórmulas mágicas que ustedes se sacan de la manga, las vacaciones que no se cubren, la falta de profesionales y un largo etcétera. Hablamos en esta moción de un plan de choque, pero el plan como tal, en el año 2019 lo saca la Consellería bajo el título pomposo de por una atención primaria vertebradora del sistema de salud. Lo cierto es que desde ese plan hasta la actualidad, ¿qué ha habido en atención primaria? ¿Qué casos se está haciendo a los profesionales a los que tanto se han aplaudido en los últimos meses acerca de sus demandas, de sus larguísimas jornadas de trabajo o de lo que son esos 7 minutos que existen para poder atender a una persona en atención primaria, por no hablar de lo que comentaba la señora Beira acerca, bueno, pues de la demora en lo que son las citas de carácter presencial en algo tan sensible como la salud. ¿Hablan ustedes o han hablado ustedes de novedosas fórmulas de gestión, bueno, pues para gestionar mejor los recursos sanitarios y aluden a que lo importante es el liderazgo en los jefes médicos para organizar mejor el trabajo? Hombre, organizar mejor el trabajo está bien, repartir las cargas de trabajo es absolutamente necesario, pero imagino yo que reponer médicos cuando se jubilan, apostar porque todos los MIR que se forman en los hospitales gallegos queden efectivamente en Galicia y queden en las plazas de la atención primaria en Galicia, algo también ustedes tendrán que decir. Por no hablar de las soluciones imaginativas en las que, cito textualmente, otro personal de apoyo, siguiendo un sistema similar al de 061, efectuará gestiones similares. Es decir, el paciente explica la dolencia y en vez de ser visto por un médico es una enfermera la que decide, o el personal administrativo el que decide si tiene que ser visto, en este caso por un médico o por una enfermera. Por no hablar de todo lo que ha sido un trabajo ingente que han hecho ustedes en el Gobierno de la Xunta tendente a la privatización de la sanidad en todos sus ámbitos, desde lo que ha sido aquel famoso convenio acuerdo con la atención sanitaria en Coruña, pasando gestión de citas y atención en hospitales privados, a el famoso cómputo de las listas de espera. A usted le llamo, usted se va a un hospital privado. Ya termino, señora alcaldesa. Una persona decide no acceder a un hospital privado y desaparece. Quiero decir, a veces hay que hacer un poco de autocrítica y como el sistema público de salud al final a todos, antes o después nos toca, bueno, pues yo creo que es muchísimo mejor tener las miras largas, ejercer la autocrítica y trabajar cada uno desde el ámbito de sus competencias. Y ya, para centrarnos en lo local, ya que ha usted aludido al Centro de Salud de Santa Lucía, ha sido
este Gobierno municipal, el Gobierno de la alcaldesa, el que ha desatascado lo que llevaba enquistado desde el año 2014, por lo tanto, un logro importante para un área de población, bueno, pues de 11.000 personas que van a verse beneficiadas por esa cuestión. Pero lo dicho, cada uno en el ámbito de sus competencias y, desde luego, la competencia sanitaria es autonómica, mucho que hacer. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Acepta a emenda do PP? No, non se acepta, nos parece absolutamente inasumible. Moitas grazas, señora Cameán. Pois procedemos, en primeiro lugar, a votar a emenda presentada polo Partido Popular e, de non prosperar, votaremos a moción. Votos a favor da emenda do Partido Popular. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda rexeitada. Votos a favor da moción. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois queda aprobada. Moitas grazas a Marea Atlántica. Remata aquí as mocións deste grupo municipal. Pasamos xa ás do Partido Popular. A primeira delas sobre a revalorización do posto escolar na rede de escolas infantís municipais. Non constan enmendas a esta moción. Señor Varela, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa, y buenas tardes. La red de escuelas infantiles municipales está integrada por 9 centros que ofertan 808 plazas para escolarizar a niñas y niños de 0 a 3 años en nuestra ciudad. En este momento hay 48 vacantes, 41 a menos que en julio. Este es un dato, sin duda, positivo, que habla de la demanda y de la importancia que dan las familias a este servicio público. Estas plazas, sumadas a las de las escuelas infantiles de la Xunta, cumplen con la recomendación de la Unión Europea de tener al menos un 33% de los menores de 0 a 4 años escolarizados. Y hasta aquí la fotografía en blanco de la red. El 30 de noviembre del año pasado, una carta firmada por todas las escuelas y dirigida a la Concejalía de Educación pedía una reunión urgente para hablar de su situación económica y garantizar su viabilidad en el vigente curso escolar. En el pasado pleno del 8 de julio, el Partido Popular preguntó por la revalorización del puesto escolar en las escuelas infantiles. Tanto la carta como la intervención describían un nuevo escenario afectado, entre otras, por 2 circunstancias. La aplicación de un nuevo convenio laboral a partir del 1 de septiembre pasado, con subidas salariales que afecta al personal de aula y de servicios complementarios, y, en segundo lugar, la subida del SMI, que afecta al personal de administración y servicios. Estos cambios suponen un alza muy importante de los costes económicos en cada escuela. Para visibilizarlo, 2 ejemplos reales. Primero, una educadora infantil con el nuevo convenio recibe un incremento de 199 euros mensuales. Estamos hablando, no lo olvidemos, de pequeñas empresas que emplean a un total de 126 profesionales, 6 la que menos y 20 la que más. El segundo ejemplo es que, obviando decimales, a una de las escuelas de la red en marzo de este año le costaban sus trabajadores 23.374 euros cada mes y ahora le cuestan 26.121, es decir, 2.746 euros más al mes y 38.455 al año. Y aunque el reglamento de las escuelas las considere entidades sin ánimo de lucro, hombre, no obtener beneficios no es lo mismo que tengan pérdidas. En ese sentido estaremos, creo que, de acuerdo. Porque esto es lo que está sucediendo. Si el ayuntamiento paga por plaza ofertada 245,86 euros cada mes, esa misma escuela recibe unos ingresos mensuales de 28.273 que, descontados los 26.121 que le cuestan sus trabajadores, le queda una liquidez mensual de 2.152 euros para hacer frente a los gastos de combustible, electricidad, teléfono, agua, limpieza y mantenimiento general. Y es que en su reglamento de las escuelas las obliga a respetar primero el convenio colectivo y segundo el mantenimiento ordinario del edificio. Consecuencia de las 9 escuelas han pedido créditos para pagar las nóminas de sus trabajadoras, 6. Y aquí se empieza a revelar la fotografía en negro de la red, porque mediante créditos privados se está asegurando la continuidad de un servicio de titularidad pública que garantiza no solo el cobro de las nóminas de los trabajadores, sino la conciliación familiar y laboral de más de 750 familias que en este momento escolarizan a sus hijas e hijos en la red y no se puede ni plantear la incertidumbre sobre la continuidad de su escuela. Esta es la realidad que tenemos enfrente. Hay una solución. En este momento hay 4 escuelas en fase de renovación del contrato de concesión. Es inevitable que se contemple un nuevo criterio de financiación del puesto escolar y se le aplique a las escuelas con contrato en vigor, tal y como establece la disposición transitoria tercera del reglamento, como la 8ª del nuevo convenio. La pregunta finalmente es obvia y acabo ya. ¿Cómo se puede hacer esperar un minuto más a las escuelas infantiles de esta ciudad para reunirse con sus directoras y hablar exclusivamente de su supervivencia económica? Porque de esto se trata exactamente esta moción. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Varela. Señora Faraldo, seu turno. Grazas.
Efectivamente, en reunión mantida en Podemos Coruña coas directoras das escolas infantís, pois alertaron destas difíciles condicións actuais que poñen en perigo a continuidade de moitas delas. O servizo gratuito para menores de 3 anos é unha gran conquista, pero non o pode ser a costa de deteriorar as condicións laborais e salariais das traballadoras. Está ben recordar que outra conquista, a subida do soldo mínimo interprofesional, a súa aplicación se alcanza. Por eso, esta moción nos parece caída.
infantil. Y también el colectivo del sector obrero en algunas condiciones de trabajo facilitadoras de toda pasar. Y trabajamos por el interés de ellas. Yo estoy encantado que el señor Barrera, que es del Partido Popular, haga una moción sobre educación, porque la verdad es que no estamos acostumbrados. Las mociones por los partidos de esta Cámara suelen votarlas en contra porque se les reclama a la Xunta que no disminuyan profesorado y que se doten las plantillas de estabilidad y aumenten efectivos para atender al alumnado con necesidades educativas. Al Partido Popular le gusta predicar pero no dar trigo, ni siquiera la medida de un celemín. Lo digo porque en las galiñas azules parece que también tienen problemas. Por otra parte, les recuerdo que si La Coruña cuenta con una red de escuelas infantiles es porque la Xunta en su día no hizo sus deberes y no se preocupó de construir los edificios para atender la demanda de los coruñeses y de las coruñesas. Inés Rey, la alcaldesa de esta ciudad, una de sus mayores preocupaciones es la educación de nuestros niños y de nuestras niñas de esta ciudad y que tengan las mejores condiciones para el desempeño de su aprendizaje. Les voy a relatar las medidas
que hasta hoy hemos tomado este Gobierno para mejorar las escuelas infantiles. Gratuidad de las escuelas, se ha actualizado, señora Beira, se ha actualizado el IPC de los servicios, comedor, la aportación municipal y de las actividades extraescolares. Durante la pandemia se siguió pagando la asignación municipal a pesar de estar cerradas. Hoy en día se paga a la empresa la totalidad de las plazas ofertadas independientemente se ocupe o no la plaza. Esto no se hacía antes. Durante la pandemia contaron con asesoramiento para implantar las medidas COVID. Contaron y cuentan con una empresa de desinfección para cuando surge un caso de contagio que también asume el ayuntamiento. Nos hacemos cargo de determinados gastos de mantenimiento que habitualmente venían asumiendo las escuelas y que repercuten favorablemente en su economía. Por ejemplo, el cambio de luminarias de LED, pintura, limpieza exterior de edificios, gastos de fontanería, etc. Realización, también con cargo al ayuntamiento, de actividades en Nadal, de teatro, etc. Y también pudieron acceder a las ayudas Presco desde 2020 y 2021. Como ve, nos preocupamos y mucho por las escuelas infantiles. No obstante, sabemos y somos conscientes que las nuevas subidas salariales y la no ocupación al 100% les repercute en su economía. Por eso, desde el Gobierno de Inés Rey se está estudiando seriamente una solución conjunta para todas las escuelas, independientemente se haya finalizado o no el contrato, para que todas estén en las mismas condiciones. Nosotros nos seguiremos reuniendo con ellas, como ya venimos haciendo desde el principio de la legislatura, y encontraremos pronto una solución como... Señor Varela, no le quepa la menor duda. Y votaremos a favor de la moción porque nosotros estamos en ese camino. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Celemín. Procedemos a votación da moción. Votos a favor. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Segunda das mocións do Partido Popular sobre a rebaixa do prezo da luz. Hai unha emenda de adición do Grupo Municipal do BNG. Ten a palabra a señora Peñalosa. Buenas tardes a todos. El Grupo Popular trae a este pleno el problema del encarecimiento descontrolado de la luz. Cuando hablamos de encarecer la luz, no nos tenemos que olvidar datos tan importantes como que es el 15% del coste de la barra de pan o el 7% del coste en los sectores servicios. Y aún así, el Gobierno vive en la improvisación más absoluta, incapaz de atajar esta subida descontrolada, y está más preocupado en hacer promesas vacías de contenido que en ofrecer soluciones reales. Estamos sufriendo las consecuencias de una transición energética injusta y caótica. Este Gobierno destruye empleo y actividad económica, compromete la competitividad de las empresas y carga en el bolsillo de las familias la factura de una política errada. Por lo tanto, los grandes perjudicados, tanto en Galicia como en el conjunto de España, son las familias, las pymes, los trabajadores autónomos y todo el tejido empresarial, especialmente la industria electrointensiva. Y tras semanas de récord tras récord tras récord, el Gobierno carece de una estrategia. Todas las medidas aprobadas no solo llegan tarde, sino que son insuficientes y nacen desde la improvisación. Tanto es así que el último decreto de la señora Rivera consiguió que este sábado y domingo por primera vez se pararan las eólicas y las fotovoltaicas y se importara más electricidad de Francia. Así pues, una parte del Gobierno da una patada adelante para cumplir el anuncio de Pedro Sánchez. Cuando acabe el 2021 se habrá pagado la luz lo mismo que en el 2018, sin explicar que ese año fue el más caro de los últimos 10 años y sin aclarar qué va a pasar a partir del 31 de marzo del 2022. Y la otra parte del Gobierno se dedica a hacer oposición dentro del Gobierno, presentando la propuesta en el Congreso para crear una empresa pública de energía.
Ante esta situación es necesario poner encima de la mesa medidas estructurales para la reforma del sistema eléctrico, en lugar de parches improvisados, ya que las pocas medidas aprobadas hasta ahora son claramente insuficientes. Y en este sentido, el Grupo Parlamentario Popular registró a principios de este mes de septiembre una nueva iniciativa en el Congreso para rebajar el precio de la luz hasta un 20%, a través de medidas estructurales, por vía de la fiscalidad. Una acción de impulso que también está desarrollando el Grupo Popular en el Parlamento de Galicia, con 3 acuerdos aprobados desde abril, solicitando también medidas para reducir el impacto negativo que la nueva tarifa eléctrica que entró en vigor el 1 de junio, introduciendo tramos horarios que son incompatibles con la actividad de comercios, hostelería, familias, entre otros. Por ello, pedimos instar al Gobierno a rebajar de forma permanente el impuesto sobre el valor de la producción de energía eléctrica y el impuesto del valor añadido. Pedimos la desaparición en la factura de los españoles de conceptos que deben ser financiados por los presupuestos generales del Estado, que se revisen los tramos horarios que hacen tan difícil el ahorro de las familias, y que se amplíe a 15 kilovatios la potencia para acogerse al precio voluntario del pequeño consumidor y que se luche contra la pobreza energética evitando el corte de suministro eléctrico. La enmienda presentada por el BNG es solo una ocurrencia más del radicalismo actual del BNG, igual que la nacionalización de las concesiones y la entidad pública de energía. Aquellos que no tienen ningún respeto a la iniciativa privada ni a las empresas quieren jugar a empresarios a cuenta de los impuestos de todos los gallegos. Igual que la tarifa energética gallega, los puntos 7 y 8 de su enmienda tienen una clara conclusión: no son beneficiosos para las empresas y los hogares gallegos. Por lo tanto, en vez de seguir con estos eslóganes, sean capaces de presentar algún análisis que justifique la viabilidad jurídica, técnica y económica de sus propuestas, por lo que no admitimos su enmienda. Muchas gracias, señora Peñalosa. Señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Volve a amosar o PP que os seus intereses, máis alá dos impactos electoralistas, están moi lonxe da defensa das maiorías sociais. Así vímolo ante a desmesurada reacción que tiveron cando o Goberno de coalición anunciou medidas urxentes para reducir o impacto da factura eléctrica e protexer a consumidores, pymes e industrias da escalada de precios no mercado maiorista. Plan aprobado en setembro para abaratar ata un 22% a factura da luz e que comenzará a ter repercusións nos consumos a partir do mes de outubro. Todo isto no difícil camiño por desfacer os pasos dados nos mandatos de Aznar e Rajoy cas súas políticas para privatizar as eléctricas. Decía a vicepresidenta Yolanda Díaz, ante a pésima intervención do señor García Egea, que o seu problema, o do PP, pasa por ocultar a deficiente gestión dos gobernos do PP en esta materia. Lembran cando decían que coa privatización do sector enerxético íase a producir unha auténtica revolución eléctrica para baixar o recibo da luz? Pois desde esa data, no ano 1996, a factura da luz non deixou de crecer. Só Endesa, a que ustedes venderon, vendida toda polo goberno do PP, se embolsou nos últimos 10 anos máis de 27.000 millóns de euros. Agora, ese plan de medidas urxentes trata de poñer freo a toda esa obra de inxenería que vostedes montaron para encumbrar aínda máis o oligopolio das empresas enerxéticas, comenzando por acotar os chamados beneficios caídos do CEO, que, como ben suliñou a vicepresidenta, son beneficios groseiros, obrigando a devolver a súa maioría aos consumidores. Nese plan xa se contempla o recorte do IBE, pero isto é unha solución temporal, de emerxencia, non unha solución transformadora. Non esquezamos que cos impostos debidamente xestionados se repercute en dereitos para todas. Por exemplo,
exemplo, nesa sanidade que vostedes están depauperando, nesa educación pública que están deixando para vestir santos. A transformación ten que pasar, e pasará, por reglar o mercado poñéndolle fin a estes beneficios groseiros. Que veñan aquí a facer unha especie de paripé, mentras o seu goberno da Xunta nin se estremeceu cando se vaciaron os embalses para especular cos precios, e que a sanción da Xunta Iberdrola e a Naturgy por esa desalmada acción só supoña unha multa irrisoria de 50.000 euros, non é un mal chiste, é un insulto. Outra das medidas do plan é impedir os cortes de suministro para as familias vulneradas. Recordan vostedes medidas similares durante a crise de 2008, máis alá das súas políticas austericidas que deixaron no camiño a centos de familias? Miren, eu me vou abster, porque non lle seguimos a seguir o xogo, porque o goberno de coalición xa está implantando medidas bastante máis ambiciosas das que presentan vostedes. Remato xa. E que non contan con seu apoio. E porque esta moción é reiterativa, é un xesto únicamente de postureo que chega unha vez máis a destempo. Moitas grazas, señora Faraldo. Señor Jorquera, polo BNG. Grazas, señora alcaldesa. Volvemos debatir no pleno sobre o prezo da electricidade. A última vez foi no mes de xullo, cando unha moción do BNG sobre esta cuestión, transaccionada coa Marea Atlántica, resultou aprobada cos votos a favor dos grupos asinantes da transacción, da señora Isabel Faraldo, e a abstención do Grupo Popular e o Grupo Socialista. E dende aquel debate até hoxe pasaron cousas. Pasou que o prezo da luz segue desbocado, pese as medidas anunciadas polo Goberno Central. Pasou que en Galiza se produciu o baleirado vergoñento dos nosos encoros, sen que nin o Goberno Central nin a Xunta de Galiza exercesen as súas competencias para impedilo. Un baleirado feito polas eléctricas sen reparar nas consecuencias ambientais con tal de lucrarse, dado o elevado prezo da luz, especulando cos nosos recursos. Especulando cos nosos recursos porque, entre outras cousas, no mercado mayorista fíxase o prezo para toda a xeración eléctrica a partir da tecnoloxía máis cara, cando as centrais hidroeléctricas están máis que amortizadas. Un sistema vergoñento, deseñado a medida dos seus intereses, e por iso o segundo punto da nosa emenda propón modificar a lei do sector eléctrico de maneira que o prezo da electricidade se estipule en función dos custos de xeración de cada tecnoloxía, para evitar os denominados beneficios caídos do ceo. Dende o debate de xullo, pasou tamén que unha das empresas que baleirou os encoros foi Iberdrola, esa que ten o señor Sánchez Galán de presidente. O mesmo señor Galán dos abrazos con Feijóo, o mesmo señor Galán que é invitado a pontificar sobre a necesidade de preservar a seguridade xurídica no sector eléctrico no autodenominado foro La Toja. Non vai a ser que as reformas recorten os multimillonarios e beneficios de Iberdrola. O mesmo señor Galán, que foi imputado polos encargos de espionaxe o siniestro comisario Villarejo, sí, o señor Galán dos abrazos con Feijóo. E o mesmo señor Galán que acaba de fichar como vicepresidente de Iberdrola España a Antonio Miguel Carmona, até aí ben pouco voceiro do PSOE no Concello de Madrid. Por iso, o terceiro punto da nosa emenda propón abordar as reformas necesarias para rematar coa vergoña das portas xiratorias. E pasou tamén que o señor Javier Lambán, do PSOE, presidente de Aragón, pide que a enerxía renovable que se produce en Aragón rebaixe a factura da luz, nada máis e nada menos que a rebaixe nun 60%. E pasou tamén que o señor Antonio Fernández Manueco, do PP, se non me confundo, presidente de Castela e León, tivo a ocurrencia radical de propoñer unha enerxía máis barata para as zonas de produción, señora Peñalosa. En definitiva, o que propuxo sempre o BNG, e sei que era unha proposta separatista, radical e que atentaba contra a unidade de mercado. Que buen vasallo sería si tuviese buen señor, dice no cantar do mío Cid. Por iso, por se algúns renuncian a ser máis papanatas que o Papa e por unha vez se lembran de defender os intereses deste país,
O primeiro punto da nosa emenda volve defender que se beneficie os territorios de produción de enerxía eléctrica, compensando o forte impacto ambiental e social derivado da súa produción a través dun abaratamento de prezos. En definitiva, o mesmo que propuxo o seu compañeiro, señora Peñalosa, señor Mallueco. En calquer caso, coincidimos que as propostas do Grupo Popular, por moito que sexan manifiestamente insuficientes e por moito que o PP sexa claramente corresponsável do marco regulatorio feito a medida dos intereses das grandes que nos levou a esta situación, empezando pola tan anunciada liberalización do sector eléctrico que xa mencionou a señora Falardo, e sei que iba a facer que todos pagásemos a electricidade moito máis barata. Por esa razón, aínda no caso de que non acepten as nosas emendas, non nos imos opoñer a que prospere esta moción. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Hoxe todos os medios de comunicación destacan que o prezo do megavatio supera hoxe ao longo do día os 300 euros, valores absolutamente impensables hai mesmo un ano. E, efectivamente, hai que intervir con contundencia, pero non intervir en calquera dirección. E digo isto porque a Marea Atlántica non pode apoiar a moción presentada polo Partido Popular, en primeiro lugar porque non está de acordo cos termos da moción e, en segundo lugar, e hai que dicilo, pola traxectoria do Partido Popular no relativo ao mercado eléctrico. Non estamos de acordo con que o problema do prezo da luz se solucione baixando impostos. E para mostra un botón, temos a experiencia do que pasou coa rebaixa do IBE recente dende xuño, que pasou do 21 ao 10%, baixada que xa se viu absolutamente desbordada pola suba do prezo da luz no mercado eléctrico. O único que reduce a baixada de impostos son os ingresos ao Estado. Ter obras e servizos públicos e non consigue reducir o prezo da luz. Que hai que modificar a fiscalidade? Sí, hai que modificala. Hai que facela máis progresiva, hai que facela máis redistributiva e hai que ter en conta a renda das persoas, e se cara aos beneficios das empresas. Hai que modificar a fiscalidade tamén para incentivar o aforro e a eficiencia enerxética. Sí, hai que modificar a fiscalidade. De feito, nós sempre falamos en a Marea Atlántica do mínimo vital garantido, tanto na auga como na enerxía, e que se garanta realmente o mínimo necesario existencial e a partir de aí se penalice o desvaldimento de recursos, neste caso a enerxía. Pero non é isto o que está propoñendo o Partido Popular. O Partido Popular propón a súa rebaixa de impostos tarifa plana para que as empresas pois sigan meténdose no peto eses beneficios multimillonarios que aínda a día de hoxe cos prezos da enerxía batendo récords pois están ingresando Endesa, Iberdrola e todas estas grandes eléctricas. Por ese motivo tampouco imos apoiar a emenda do BNG, aínda que sí consideramos que incorpora ideas positivas. A posición da Marea Atlántica vai ser de abstención, porque mantén o articulado da moción do Partido Popular. Simplemente por ese motivo de que nós non apoiamos neste sentido. E falando de que a parte dispositiva non nos gusta, pero tampouco a traxectoria do Partido Popular no mercado eléctrico, temos que falar, como xa se falou aquí, da liberalización do sector eléctrico en 1997, no primeiro goberno de Aznar. Temos que falar das portas xiratorias e, efectivamente, está de moita actualidade o escándalo do deputado Carmona, pero temos que ampliar esa lista, empezando por Felipe González, seguindo con Aznar, Luis de Guindos, Elena Salgado, Miquel Roca, Ángela Cebes, Ana Palacios e a nosa compañeira, excompañeira de corporación, Beatriz Mato, que agora está ocupada co sector dos parques eólicos. A traxectoria, ademais, do Partido Popular é da implementación de sistemas de obtención de enerxía con un elevadísimo impacto ambiental e social. Aí temos, efectivamente, o desembarco eólico, o baleirado de encoros durante este verán ou incluso a minería vinculada ao carbón. Fan falta políticas decididas. Hoxe a ministra Rivera, vicepresidenta, estaba iniciando unha rolda de contactos coas empresas eléctricas. Agardamos que non sexa para pedirlles máis empatía, xa demostraron que non a tiñan, e que sexa máis ben para abordar unha reforma do mercado. Aí hai que traballar a nivel europeo. É urxente gañar soberanía para... E é urxente abordar políticas de aforro e eficiencia fronte ao desvaldimento e ao derroche. De aí
propostas como Coruña Enerxía da Marea Atlántica a nivel municipal que pretenden ser aportar un grao de area. Aquí tampouco se vai revolucionar o mercado eléctrico. Sí que queremos decir, xa para acabar, que se aveciñan curvas. Creo que deberíamos todos e todas ser conscientes de que se aveciñan curvas. O prezo do gas está absolutamente desbocado, coincide cunha escaseza no suministro de materiais, a emerxencia climática vai a máis, e isto non se pode considerar un fenómeno conxuntural, é un fenómeno estrutural que vai ir a peor e aínda non empezamos a poñer a calefacción. Este ano non empezou o inverno, xa non estamos co aire acondicionado. Deberíamos deixarnos de emocións e estar pensando nunha viraxe radical e en pasar á acción. Hai que trascender as mocións e actuar xa. Señor Laje, necesitamos poñer en marcha o operador enerxético municipal. Moitas grazas, señora García. Señor Laje, pecha vostede esta debate. Moitas gracias, señora alcaldesa. Señora García, está ben o recordatorio e, ademais, creo que vamos a seguir traballando para que eso sexa realidade máis pronto que tarde, como vostede ben sabe. Bueno, eu creo que estamos diante dunha moción que trascende absolutamente o marco da corporación municipal, como acontece en algunhas ocasións, a pesar de que o marco de debate se dice que non hai asuntos de carácter municipal para tratar. Sin embargo, bueno, en fin, non vou a censuralos porque intenten convertir este fermoso espacio nun lugar de debate que podía ser do ámbito legislativo, non? É unha preocupación dos cidadáns e, polo tanto, nada que decir, igual que outros asuntos que traen. Moita tranquilidade, lóxicamente, sobre os problemas dos coruñeses e das coruñesas, porque cando se ven os asuntos que veñen a debate, en moitas ocasións, un certifica que se pode falar do Kurdistán, que é moi importante, se pode falar da tarifa da luz, que lle afecta a todos os cidadáns, pero, desde logo, os espacios para iso, para eses ámbitos, están nas cámaras legislativas. A posición que podemos ter como concelleiros e como concelleiras diante dunha reivindicación de rebaixa no precio da luz, non pode ser ni máis ni menos que empatizando coa propia realidade social. Non entramos tanto na modificación dunha lei ou o tipo de gravamen que hai que rebaixar, porque creemos que eso está máis no ámbito das Cortes Xerais, non? E nun ámbito tamén máis técnico, é dicir, todas as cuestións que teñen que ver co ámbito regulatorio deben de ser estudiadas de xeito oportuno. Tamén os temas de carácter impositivo, incluso cuestións máis técnicas como temas de tramos horarios, etc. Dito iso, a nosa posición é favorable a que o recibo da luz sexa o menor e, polo tanto, que o coste que teñan as familias sexa o máis baixo posible. Non llevamos a votar a favor polas medidas concretas que plantean, porque isto é un corta e pega do que presentan en todo cuanto lugar de debate hai e busca, de algún xeito, manifestar unha preocupación. A coherencia ou incoherencia do Partido Popular non a vamos a determinar no Pleno do Concello da Coruña. En calquera caso, si decir que a posición que temos é unha posición favorable ás familias coruñesas, non? Por que? Bueno, porque creo que é o entendible. A partir de aí se pode producir un debate moito máis amplio do que hai que facer, do que non hai que facer, que trascende absolutamente o ámbito local e creo que hai reflexións moi importantes que se fixeron aquí en torno á importancia dos impostos cos cales se financian tamén unha boa parte das políticas que se aplican dentro do Estado e que acaban chegando vía transferencia á administración local. E tamén creo que o debate é moito máis profundo en torno á energía e aos costes da energía. Deso aquí non se fala. É dicir, creo que é un intento de moción, de regate corto para intentar desgastar o goberno de España ou para intentar sacar proveito. Nos van a atopar sempre defendendo os intereses das familias, dos coruñeses e das coruñesas. Si eso
lles vale como argumentación, creo que é o suficientemente contundente. A favor de que o recibo da empresa o máis económico posible, con todas as medidas. Unha boa parte delas as que está tomando o goberno de Pedro Sánchez, que desde logo sí está tomando decisións que non tomaron outros gobernos, nomeadamente os gobernos do Partido Popular, e eu creo que nesa senda pois imos a continuar. Unha feliz nova que recibíamos hoxe todos e todas é que a luz iba a baixar este venres un 26%. Bueno, pois a ver si é verdade. Os datos que eu coñezo indican o contrario de aquí ao ano 2022, por desgracia. Creo que o problema xa non é só de carácter estatal, sino europeo, e, polo tanto, creo que as reformas que hai que facer van moito máis alá de un copia e pega dunha moción que se repite en 5 ou en 6.000 concellos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Hai unha emenda de adición do BNG. O grupo propoñente acepta a emenda? Non. Vaise votar en primeiro lugar a emenda e despois de non prosperar a moción. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois prospera a emenda e queda así xa a moción. Terceira e última moción do Partido Popular sobre transporte público urbano de viaxeiros. Consta unha emenda de sustitución e adición da Marea Atlántica. Señor Deus, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. La movilidad es un punto de vital importancia en el día a día de un ayuntamiento y en mayor medida en la dinámica cotidiana de nuestras ciudades. El Ayuntamiento de A Coruña, con la finalidad de fomentar el uso del bus urbano, debe estudiar medidas encaminadas a promocionarlo y que supongan, además, un beneficio social. Una medida entre los más jóvenes sería estudiar la gratuidad para los menores de edad que hay en nuestro municipio, lo que permitiría concienciarlos de la necesidad de contar con una ciudad más sostenible, limpia, con menos atascos y ruidos. Por tanto, una inversión de futuro en nuestro municipio. Otras medidas pueden ser la creación de bonos de carácter mensual o semanal, con viajes ilimitados en este periodo y la puesta en marcha de nuevas líneas de bus y la mejora de las frecuencias. Sin duda, para reducir la dependencia del vehículo privado, es necesario mejorar el transporte público, urbano e interurbano. En el PEMUS de 2013 se establece un plan de acción para el fomento del uso del transporte público, implantación de las vías prioritarias vigiladas con sistema de prioridad para el bus, mejora de la tarjeta Millennium e implantación de bonos o tarifas planas, la reorganización de la red de paradas del bus urbano, la reordenación de la red de autobuses urbanos, la mejora del transporte metropolitano o un plan de aparcamientos disuasorios. También en nuestro programa, el más votado de la ciudad, se planteaban propuestas en la línea en la que ahora proponemos en nuestra moción. Es lo que tiene disponer de una hoja de ruta, ser un partido serio y con clara vocación de gobierno, alejado de tanta improvisación y postureo como lo que estamos acostumbrados a ver. El ejemplo más evidente es la apuesta de la Xunta de Galicia ha hecho por el transporte público colectivo. La Xunta destina nada menos que 80 millones de euros al año para llevar el bus a los 15.000 núcleos de población de Galicia. Además, se extiende la gratuidad del transporte público a los menores de 21 años para tratar de concienciarlos en una movilidad responsable o la aplicación de descuentos a familias numerosas. Sin duda, en nuestra área, el Plan de Transporte Metropolitano es una apuesta decidida de la Xunta para avanzar en una movilidad más limpia y sostenible, pero sobre todo es un plan social, puesto que la movilidad es un derecho esencial. Estas medidas han supuesto un incremento del 30% en el uso del transporte público en el área de A Coruña. Actualmente hay 160.000 vecinos del área que emplean la tarjeta del transporte metropolitano. Sin duda, más se podría haber mejorado si contásemos con una estación intermodal, como ya disponen la mayoría de las ciudades gallegas, situándose la ciudad en estos momentos en el furgón de cola gracias a la memorable gestión de Marea y Hora del Gobierno de Sánchez. Qué lejos queda aquel mes de julio de 2019, señora alcaldesa. Y es que no tener las ideas claras y tomar decisiones improvisadas en materia de movilidad nos lleva a imponer medidas populistas con el único fin de parecer que estamos haciendo algo. Al barbaro judicial que supuso la intención del Gobierno de Xulo Ferreiro de recortar el tiempo de la concesión de la compañía de tranvías, recordemos que la justicia europea dio la razón a la compañía y su contrato sigue en vigor hasta 2024, ahora nos encontramos con que la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia anula la decisión unilateral de bajada de las tarifas del bus que aplicó a la Marea, o sea, que su decisión fue ilegal.
Ambas decisiones fueron adoptadas por el Gobierno de Xulio Ferreiro sin consenso alguno con la compañía de tranvías. Según el Tribunal, las medidas se adoptaron sin justificar y sin pasar por los cauces que permite el convenio y la ley. Señor Martínez, yo he leído sus declaraciones. O sea, lo que yo entiendo es lo que le dicen no es que no pudiesen tomar medidas relativas al transporte urbano en La Coruña. Lo que les dicen es que le tenían que haber tomado ajustadas a la ley que debe regir tanto para los que gobiernan como para sus administrados. ¿Y todo esto qué va a significar para los coruñeses? Pues que si alguien no lo remedia, a la empresa la reducción de ingresos que experimentó desde 2019 con el dinero de todos los coruñeses, otra herencia más de la marea. Confiamos que en este momento sí sea el sentido común y la legalidad el que presida la toma de decisiones de unos y de otros. Creemos en las medidas que proponemos en nuestra moción puedan ser las primeras a adoptar dentro de un plan integral de mejora del transporte público, que no vimos en el mandato anterior y que al paso que vamos tampoco veremos en este mandato. Muchas gracias. Venga, continuamos. Señora Faraldo, tenga a palabra. Vamos allá. A verdad é que en un momento tan delicado como este non sabría se esta moción peca de oportunista ou ten matices de certo descaro, non? Porque a batalla pola mellora do transporte público na nosa cidade vai moitos máis alá de reducila aos 3 puntos cos que o PP parece quedar ben con Dios e co diablo. Neste momento non nos treme o pulso nin nos treme a nosa voz a hora de recoñecer a valentía do goberno anterior na defensa do interese xeral con respecto ás políticas de transporte público, que levaron a reducións tarifarias históricas na cidade, é dicir, como nunca antes se viran, pensando, o digo a viva voz e sin complexos, no ben común. Por iso, ante a situación na que nos atopamos coa recente sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, creemos que o Concello ten, nesa mesma liña, a obriga de recurrila, pero non só por pelexar para protexer os intereses da cidadanía, que tamén é o máis importante, sino porque é unha batalla de posicións na que o Concello ten que amosar as súas fortalezas frente ao monopolio do transporte de autobuses urbanos. A gratuidade e as bonificacións para incentivar o uso do transporte público é, ademais, un dos grandes aliados nos principios básicos de mobilidade e contra o cambio climático, que pasa ineludiblemente pola reordenación das líneas de bus, polo aumento das mesmas, das paradas, das frecuencias, e cabería ademais exixir ao Concello a aposta pola xestión directa do servicio, camiñando hacia a remunicipalización. Esta moción, dito en tono coloquial, colle o rábano polas follas, pero en todo caso, sendo medidas positivas nos 3 puntos básicos, aínda que se queden na superficie, pois imos a votar a favor. Tamén imos a votar a favor da emenda porque entendemos que amplía positivamente esta moción. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o BNG, señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. Desde o Grupo Municipal do BNG anunciamos que imos votar a favor da moción e tamén a favor da emenda que presenta a Marea Atlántica, porque incide nunha das cuestións que estamos dicindo estes días que hai que recorrer esa sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Creemos que hai moito que traballar en materia de transporte público na nosa cidade. Vimos insistindo en moitos plenos, se non é a través de preguntas escritas, a través de preguntas orais, rogos ou mocións, en que é preciso termos un transporte público na nosa cidade adaptado ás necesidades das maiorías sociais, adaptável a distintas situacións, cunhas liñas máis áxiles que conecten os barrios máis afastados, as zonas con maiores centros de traballo, polígonos industriais, centros de saúde ou centros de ensino que atraen persoas de distintos barrios e mesmo concellos da comarca. Consideramos, como temos reflectido en algunhas mocións xa aprobadas en pleno, que é importante traballar para mellorar as frecuencias e os horarios, tanto no inicio dos servizos como
no final. E tamén, por suposto, é importante, por iso tamén imos votar a favor da emenda da Marea Atlántica, repensarmos o modelo de xestión de cara ao remate da actual concesión en 2024, cuestión na que levamos insistindo desde o mandato pasado cando se declarara caducada a concesión e se fixeron traballos para redactar uns pregos que regulasen o servizo de cara a unha nova licitación pública e que eu mesma puiden consultar. E desde o BNG cremos que fronte a esa xestión directa que pode permitirnos dunha maneira máis áxil e eficaz gobernar a nosa mobilidade en transporte público na Coruña, sen ningunha empresa privada con intereses económicos polo medio, beneficios millonarios a costa dun cálculo do prezo da tarifa perverso para os intereses municipais e que, sinceramente, ten demostradas poucas ou ningunhas ganas de colaborar para mellorar a mobilidade na cidade da Coruña, xa que se negan ata a modificar as liñas de autobús. E mesmo ten recortado servizos desde o inicio da pandemia e o Goberno local non está facendo nada para mudar iso. Véxase o caso do bus nocturno, que non se retomou desde marzo de 2020. Para nós é imprescindível facer un estudo sobre os diferentes modos de xestión. Foi unha das cousas que incluímos no acordo de mandato asinado co Partido Socialista. Cremos que se debe apostar pola xestión directa, que se debe facer unha prospección, ademais, para ver se é posible acceder a fondos europeos ou empregar fondos dos Next Generation para mellorar a mobilidade real das coruñesas e dos coruñeses a través desta xestión directa. E creemos que cunha xestión directa do transporte público teríamos na man do propio Concello o deseño da nosa mobilidade, aforraríamos, sen dúbida, en litixiosidades e discusións con empresas privadas sobre beneficios, prezos, liñas, frecuencias, horarios, remates das concesións, etcétera, etcétera, como vivimos nestes últimos anos, especialmente nestes últimos días. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Hai que decir, señor Deus, que esta moción é un tanto un brindis ao sol. Inclúe 3 propostas coas que poderíamos estar de acordo, se non fora porque non inclúe as medidas imprescindibles para garantir un transporte público, democrático e de calidade, e que están máis que diagnosticadas na Coruña, comezando pola reforma global do mapa de liñas acordado e insistentemente demandado e que lamentablemente segue pendente. Incluímos algunhas destas medidas imprescindibles como a emenda. Esa necesaria aposta por unha xestión pública directa unha vez remate a concesión actual, así como a necesidade de avanzar e concretar os trámites para facer realidade unha autoridade única de transporte metropolitana. E, por suposto, defender o interese público e esgotar todas as vías xudiciais en defensa da baixada do prezo do autobús, da gratuidade para menores de 13 anos e as bonificacións acordadas no pasado mandato. Medidas e políticas públicas para as maiorías sociais que tiveron un efecto claro, a multiplicación do uso do transporte público na nosa cidade en máis de 1 millón de viaxes, dos cales máis de 300.000 corresponden a menores de 13 anos. Unha política tarifaria xusta e social que tivo un efecto multiplicador no uso do transporte público. Falemos entón diso, de transporte público colectivo e de algunhas das medidas urxentes e imprescindibles que xa foron, por certo, acordadas neste salón de plenos e moitas delas formaron parte do acordo de investidura do Grupo Municipal da Marea Atlántica co Goberno Municipal. Acordos pendentes en materia de transporte público colectivo, un ámbito no que francamente agardábamos máis do actual Goberno Municipal. Aínda están a tempo, e dende a Marea Atlántica seguiremos insistindo para que o fagan, para que presenten esa necesaria proposta actualizada de reforma global do mapa de liñas, que aumente os horarios, as frecuencias, tal e como reclama a veciñanza, especialmente nos barrios peor comunicados, así como nos principais nodos de actividade diaria, centros de saúde, centros escolares, polígonos industriais. Outra medida imprescindible pasa por tomar en consideración esa realidade metropolitana na que vive gran parte da poboación. E para iso é fundamental que o Goberno municipal, xunto coa Xunta de Galicia, axilicen os trámites que sexan precisos para a posta en marcha da Autoridade Única de Transporte Metropolitana como primeiro paso para a súa futura integración na área metropolitana da Coruña.
Falase na moción do acceso da mocidade ao transporte público colectivo. E para iso é imprescindible continuar establecendo bonificacións para xeracións máis novas, xunto con esa necesaria ampliación de horarios e frecuencias. Falouse tamén da necesaria ampliación de horarios e frecuencias do bus nocturno. Poñamos un exemplo. Falábamos esta semana coa veciñanza de Novo Mesoiro. A situación da mocidade de Novo Mesoiro é sangrante. Nun barrio onde case o 30% do censo é menor de 14 anos e outro tanto menor de idade, estamos falando dun barrio onde para baixar aos institutos polas mañás e para regresar a mediodía teñen quedado rapaces e rapazas en terra por falta de autobuses. E xa non falemos das frecuencias de máis de 30 minutos en fines de semana. Como casa iso cos paradigmas de mobilidade sostible, de cidade para as persoas, de dereito á cidade, das que falamos outro día no Foro da Mobilidade e coas que estamos obviamente de acordo? Hai outras medidas acordadas e pendentes que simplemente pois lembro, non? Esa necesaria tarxeta Millennium sen barreiras para persoas en situación de vulnerabilidade con diversidades funcionais que acordamos tamén co Goberno Municipal no Pacto de Investidura e da que non temos noticias, ou a posta en marcha da APP Millennium Próxima para o pago do transporte público a través do móvil e cuxa implantación inmediata foi anunciada en varias ocasións. Mais nada. Moitas grazas, señora Delso. Señor Díaz Belloslada, ten a palabra. Sí, señor Deus, aínda que a moción que presenta se circunscribe a medidas respecto do transporte público urbano, realmente ven utilizar a pala facer gala das políticas máis autonómicas en transporte interurbano. Está ben, pero eu creo que se trata máis de centrar a cuestión. Por certo, en transporte metropolitano seguimos agardando a que a Xunta de Galicia diga algo sobre esa posible necesidade de xestión metropolitana do transporte de cara a esa conformación da Autoridade Única do Transporte Metropolitano. Pero sobre esas políticas de transporte non se fala, non interesa, e son as que realmente en grande medida poden dar solucións a problemas urbanos e problemas da primeira corona metropolitana da Coruña. Eu supoño que a moción que presentan estaba descontextualizada porque está asinada o 9 de setembro respecto da sentencia que coñecemos todos que ven de dictar o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia 1 de outubro pasado. E en ese sentido apelaba ao sentido común a hora de tomar decisións en este ámbito e iso o que o Goberno Municipal vai facer. Por iso anuncio que ímonos a abster en esta moción, ímonos a abster respecto da emenda da moción precisamente desde esa perspectiva. Tendo en conta que hai unha sentencia recentemente dictada que revoca os acordos do anterior Goberno Municipal sobre a reducción da tarifa do transporte público urbano en autobús. Sentencia que estamos a estudiar para analizar a súa posible impugnación casacional ou, no seu defecto, de cara á necesaria execución, pero sempre, evidentemente, dentro do que é a defensa máis pechada do que son os intereses municipais. Por iso, neste contexto, como lle decía, contextualizando a moción a este momento procesal, poderíamos decir, estaríamos sendo imprudentes si aceptáramos nestes momentos esta moción. A sentencia opinable, evidentemente, porque eu podo defender o obxecto principal do acordo que se tomara, aquel obxecto social e de favorecer o transporte público colectivo, en este caso, en autobús urbano, pero, lóxicamente, calquera finalidade hai que instrumentala xurídicamente ben. E esa cuestión que un pouco formula a sentencia que non nos di que si la cuestión non é lo que hizo la Administración, que puede entrar dentro de lo razonable y proporcionado, la cuestión es si la Administración actuó conforme a las normas de la concesión. Insisto, estamos a estudiar a posible impugnación en casación desta sentencia e as decisións se tomarán desde perspectiva máis xurídica e institucional na defensa dos intereses municipais. Pero, como xa teño dito ou reiterado en outros debates, aínda que todos compartimos que o transporte en autobús na cidade é o principal elemento de mobilidade porque é o que é capaz de mover máis números de viaxeiros,
e estando ademais diante dunha necesaria nova licitación de cara a 2024, resultado tamén de outro proceso judicial, non procede nestes momentos, e o digo claramente, e o veño dicindo, a cometer unha reforma global da malla de bus urbano. Porque temos que preparar unha nova licitación e temos que tratar de ir mellorando, sí, progresivamente algunhas líneas. Estamos a traballar, como saben, na línea 11, no reforzo da 14, e sí que estamos traballando na conformación dunha posible nova liña que lle dé a mellor a Novo Mesoiro e a Someso. Pero necesitamos un marco xurídico estable e, por suposto, tamén un marco orzamentario estable nestas conversas orzamentarias para poder traballar de cara ao futuro en mellor réxime de bonificacións a menores de 18, a menores de 26 ou a maiores de 65 anos. Insisto, para rematar, que temos un bo servicio público de transporte en autobús, o din os indicadores comparativos do Observatorio da Mobilidade Metropolitana de todo o país, mellorables, sí, pero temos bons indicadores, tanto no nivel da oferta como no nivel da demanda. En todo caso, insisto, temos que preparar unha nova licitación nun marco xurídico estable que aínda descoñecemos, porque aínda a sentencia non é firme, e necesitamos tamén un marco orzamentario que nos permitira avanzar en un mellor réxime de bonificacións. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Remata o debate, procedemos á votación. Entendo que non aceptan a enmenda. No, señora alcaldesa, porque desvirtúa el objeto de la moción en estos momentos. Moi ben, moitas grazas, señor Deus. Procedemos primeiro á votación da enmenda e despois de non prosperar esta votación da moción. Votos a favor da enmenda. 8. Grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Moitas grazas. Queda rexeitada. Votos a favor da moción. Grazas. Sí, a favor, señora Faraldo. Sí, vale. Sí, a favor, Faraldo, 12. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada. Rematamos o debate das mocións. Pasamos xa ás preguntas de resposta oral. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego para a súa primeira pregunta sobre a Casa Cornide. Bueno, non pasa nada. Se queren facer a outra. A ver, esperamos, non pasa nada. Se non é inconveniente, empezamos pola do elevador do Monte de San Pedro. Empezamos polo final. Elevador do Monte de San Pedro. Non, Casa Cornide. Veña. Casa Cornide? Sí, vamos. Discúlpeme que perdín os papéis literalmente. Que pasos está a dar o Goberno local para avanzar no camiño cara á recuperación da Casa Cornide para as coruñesas e os coruñeses? Los pasos justos y necesarios. Señor Celemín nunca defrauda, Con esta pregunta o que queremos coñecer son dúas cuestións arredor da Casa Cornide e apuntar outras cuestións arredor da memoria democrática. As dúas preguntas que lle queremos facer directamente ao Goberno local sobre a Casa Cornide son: primeiro, cando vai presentar a demanda xudicial para recuperar para o público a Casa Cornide, tendo en conta que hai 9 meses que o Goberno local ten no seu poder o informe de 3 profesores da Universidade da Coruña que explican que esa demanda é viável e como se podería enfocar. E a segunda pregunta que queremos que nos contesten é se o Goberno local está a exixirlle á Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galiza que exerza as súas competencias e que, polo tanto, obrigue os Franco a abrir a Casa Cornide un mínimo de 4 días á semana durante do menos 4 horas ao día para facer visitas abertas ao público. Esta é unha das medidas de protección e unha das obrigas da familia Franco que se recollen na resolución da incoación do procedemento para declarar ben de interese cultural a Casa Cornide, publicada no DOGA do 24 de maio de 2021. Preocúpanos a falta de exixencia sobre este asunto, o das visitas á Casa Cornide, que se cadra é o máis palpável e o máis evidente, e preocúpanos porque se os Franco están a incumprir con esta obriga tan evidente,
pode ser que tampouco estean a cumprir coas outras que se recollen na resolución, como pode ser a notificación a respecto do traslado de bens inmóveis que se atopen no interior. E queremos aproveitar tamén, señor Celemín, para preguntarlle un par de cousas máis sobre a memoria democrática. Primeiro, cando vai convocar o Consello da Memoria Democrática, cando imos poder coñecer o resultado das encomendas que se lle fixeron os distintos grupos de traballo, porque tamén sabemos que desde hai un ano teñen no seu poder algúns dos resultados deses grupos de traballo e aínda non se sabe nada nin públicamente, nin tan sequera o sabemos os membros do Consello da Memoria Democrática. Cando vai poder, por exemplo, a nosa cidade comezar a retirar todas as honras e distincións a alcaldes franquistas? Cando lle imos quitar as honras aos cómplices da ditadura, cómplices de asasinatos ou directamente asasinos da ditadura, como Sergio Peñamaría de Llano, Salorio Suárez, Sanjurjo de Carricarte, Pedro Barrie de la Maza, Manuel Fraga Iribarne ou Laureano Pérez Rodó? É especialmente terrível e vergoñento que non se tomase ningunha decisión por parte do Goberno local no caso de Sergio Peñamaría de Llano, porque o Pleno do Concello do Barco de Valdeorras aprobou por unanimidade, co voto favorable do Partido Popular, do BNG e de Riada Cidadá, solicitarlle ao Concello da Coruña retirar das honras a Sergio Peñamaría de Llano polo terror e os crimes cometidos na súa comarca. Desde este grupo municipal trasladámoslo nunha pregunta oral e tamén nun robo, e, sen embargo, o barrio do Ventorrillo segue tendo unha rúa co seu nome. E cada vez que lles preguntamos pola Casa Cornide ou pola retirada de honras a distincións a membros destacados da ditadura franquista, saen ou coa Capela Sixtina ou co do Grupo de Traballo do Consello da Memoria Democrática ou con non se sabe que excusa. Pero o Consello non se convoca, non se fai nada cos traballos encomendados e entregados. Cando se vai rachar xa con este círculo de excusas e tomar decisións políticas? Gracias, señora Beira. Señor Celemín. Gracias, señor Borrego. Mire, le voy a contestar a la pregunta que me ha hecho y que viene escrita, ¿no? Porque si no, usted me ha hecho 6 preguntas y no tengo el tiempo suficiente. Así que, señora Beira, la pregunta sobre la Casa de Cornide en los plenos ya es un clásico. Y si a lo largo de esta legislatura van a preguntar todos los plenos, es posible que alcance la categoría de mítica. Las primeras elecciones municipales en nuestro país fueron en 1978. Como bien sabe, han pasado 43 años. Inés Rey, en 2 años de gobierno, ha hecho más por la recuperación de la Casa Cornide que todas las corporaciones que han pasado por este plenario. Incluso ustedes, cuando tuvieron responsabilidades de gobierno, no tomaron una sola iniciativa legal. ¿Qué ha hecho nuestra alcaldesa? Tomó la decisión de recuperar el inmueble para los coruñeses y coruñesas. Encargó 2 informes indispensables para el estudio, uno histórico y otro jurídico. Dio instrucciones para solicitar la declaración BIG a la Xunta de Galicia. Se armó el expediente, que no fue tarea fácil, y se presentó la solicitud. En mayo de 2021 se hincó el expediente y está en fase de tramitación para su aprobación definitiva. Bien, ¿en qué punto nos encontramos? Pues en la fase de preparación de la demanda. Otra cuestión que no es sencilla, y aquí, señora Beira, no voy a ser explícito, no por una cuestión de transparencia, sino por no dar pistas a la otra parte. Estamos barajando diferentes hipótesis y varias maneras de proceder. Cuando lleguemos a la conclusión con los expertos de esta materia de cuál es la mejor vía para la demanda, tomaremos dicha decisión. Mientras tanto, puede seguir preguntando todos los plenos, que yo amablemente le contestaré para satisfacer sus ansias de saber. También, si tanta prisa tiene en presentar la demanda, bien puede su grupo político adelantarse al ayuntamiento y presentarla a ustedes como colectivo afectado, que están en su derecho. Recoja usted este guante y así podré preguntarle todos los plenos. Señora Beira, ¿cómo va la demanda del BNG sobre la Casa Cornide?
Y usted contestará, estará cuando la presentemos. Muchas gracias. Gracias, señor Celemín. Seguinte pregunta do Bloque Nacionalista Galego sobre cultura. Sí. Sí. Como avalía o Goberno local a situación da cultura na cidade da Coruña? Boa tarde, señora Beira. Tendo en conta as circunstancias que afectaron e afectan ao sector da cultura, non só na Coruña, senón tamén no resto do mundo, a situación non é a que nos gustaría, pero desde logo é mellor da que teríamos sen a decidida intervención da nosa alcaldesa a favor da cultura local. Sí, señor Laje, se me permite, vou facer unha pequena reflexión sobre a intervención do señor Celemín, porque me acaba de parecer unha absoluta falta de respecto o que acaba de facer. É dicir, quen goberna é o goberno local, e quen ten que estar legitimado para presentar esa demanda é o goberno local. E só lle prometo unha cousa, señor Celemín, en canto presenten a demanda, deixarei de preguntar por ela. Y la presentaremos, señora Beira. Por favor, señor Celemín, no tiene la palabra. Entendemos que compre facer a esta altura de mandato unha avaliación da situación da cultura na nosa cidade e queremos que a faga o propio goberno local. Pero tamén queremos trasladar algunhas reflexións desde este grupo municipal e imos aproveitar para trasladar as conclusións dun encontro que vimos de ter con máis de 60 persoas de distintos sectores culturais da nosa cidade. No debate sobre a moción de cultura presentada pola Marea Atlántica falábamos do sentir a respecto dos sectores culturais, do que sentíamos como grupo municipal, do que estaba a ser o labor do goberno municipal, pero tamén de que ese sentir non era exclusivo deste grupo municipal, senón que viña tamén dos propios sectores culturais. Desde o noso punto de vista, estes máis de 2 anos de mandato en política cultural veñen caracterizándose pola inestabilidade. Non houbo neste tempo un referente claro en política cultural do goberno local, sábese da retirada de competencias do señor Celemín, a asunción de competencias por parte da alcaldesa, o nomeamento dun director de área, a súa dimisión e o nomeamento doutra directora de área. Unha inestabilidade que non só percibimos nós, senón que tamén acusan os distintos agentes culturais da nosa cidade, porque supón un comezo de cero cada vez que se mudan os responsáveis, presentarse de cada vez, volver a explicar proxectos, intencións, ter que retomar negociacións cada vez case de cero. E non só nos trasladaban desde os sectores culturais unha preocupación por esta inestabilidade, senón tamén moitas veces unha falta de apoio do propio goberno municipal, falta de apoio en canto ao que é a facilitar, digamos, o labor dos sectores culturais da cidade, facilitalo no acceso aos espazos públicos e aos espazos de cultura. Tamén o que nos falaban era que había falta de diálogo co propio goberno municipal, xa falamos do Consello Municipal da Cultura e do necesario que é, falábanos tamén da falta de protección do patrimonio, falábanos tamén de que están cansos xa de ter que pelexar coa propia administración local en moitos casos e, polo tanto, o que lle pedimos ao goberno local é que avalíe esta situación da cultura, que se reúna cos axentes culturais, que os escoite, que os apoie e, sobre todo, que facilite o seu labor, porque un concello non pode facer toda a política cultural nin toda a programación cultural que se ten que facer nunha cidade. O que sí ten que ser é facilitador de toda a creación cultural que hai nunha cidade. E iso é o que lle falta tamén a este goberno local, ademais do que xa fomos nomeando na moción que debatemos presentada pola Marea Atlántica. Nada máis. Gracias, señora Beira. Señor Laje. Gracias, señora Beira. Eu creo que a ninguén se lle escapa que a cultura se veu especialmente afectada por unha serie de restriccións e colle un período moi amplio, non? Creo que niso estaremos de acordo. Creo tamén que nese escenario difícil para todos e especialmente para o sector cultural, o goberno local non estivo nin parado, nin estuvo
precisamente ao marxen desa problemática, todo o contrario, non? Durante o ano 2020, un ano que foi marcado dende o mes de marzo pola pandemia, se organizaron máis de 1.728 eventos nos diferentes recintos e servicios municipais. Nun ano que foi marcado polos peches e polas limitacións, chegamos a albergar espectáculos onde participaron máis de 592.000 espectadores e usuarios, sesan en talleres, en bibliotecas, en museos, no ámbito da música, no cine ou nos recintos culturais. E permítame que diga que cando hai músicos e artistas que alaban públicamente o traballo feito por este goberno coa xestión cultural durante a pandemia, cando outros concellos chaman para interesarse polos nosos plan de apoio ao sector, cando a propia Administración Autonómica, o Goberno de Galicia, copia unha parte das políticas culturais tan relevantes como os bonos Presco específicos para o sector cultural e cando mesmo o Goberno de España vende a anunciar a posta en marcha dun plan de incentivos ao consumo na liña do que se puxo aquí en marcha fai máis dun ano, digo eu que algo estaremos a facer ben, o cal non impide recoller a reflexión que vostede fai, pero entenda que a súa labor eu a entendo non só de crítica, sino construtiva, como acaba de facer, pero a nosa, a parte de recoller o guante, tamén é destacar aquilo que se fixo e que se fixo ben. Por lo tanto, creo que son compatibles as dúas visións, non? Claro que a nosa alcaldesa non é que vai a escoitar, escoita e apoia o sector cultural. De feito, eu acabo de poñer algúns exemplos que non son menores. Creo que se está traballando para conseguir, si cabe, máis espacios e, desde logo, tamén investimentos nese sentido. Non quero deixar de recordar, que non me parece, ademais, un tema menor, cando, digamos, se facilitou que moitos grupos non tiñan outro espacio onde poder desenvolver a súa actividade, neste concello si se fixo. Diría incluso que somos un concello bastante singular ao respecto, o cal non quere decir que nos teñamos que quedar con esa satisfacción, sino que temos que ser exigentes con nós mesmos. Pero por poñerlle un exemplo, non? Cando se aprobaron axudas de 15.000 euros para salas de concertos, axudando na medida do posible a minorar o golpe dos peches obrigados por outras administracións, pois eu pregunto, coñece moitos concellos onde fixeran eso? Axudas, remato, específicas e extraordinarios para o sector da cultura a maiores do orzamento ordinario, concretamente 1,5 millóns de euros. Axudas abertas tamén ao sector da cultura para pago de cuotas de autónomos, de seguridade social, pago de alugueres, pago de xuros, incentivos á contratación, asesoramento e formación digital. Quero recordar que no primeiro Presco dedicamos 910.000 euros. No segundo Presco, con bonos e becas, son 355.000 euros. Incluso fondos extraordinarios do INCE por valor de 200.000 euros. É suficiente? Pois seguramente non sexa todo o que se espera, pero desde logo o que está demostrado é que esta cidade non estivo parada. Esta cidade estivo dando respostas ao ámbito cultural, tomando decisións. Decisións que a Xunta de Galicia e o Estado están copiando, co cal, repito, algo ben faríamos. Moitas grazas. Última pregunta do BNG, señor Jorquera. Grazas. Que actuación se está a facer o Goberno municipal para asegurar o cumprimento das condicións do contrato coa concesionaria do Servizo de Mantemento do Elevador do Monte de San Pedro, e nomeadamente o que ten a ver coas normas en materia de seguridade e prevención de riscos laborais? As necesarias para garantir o bo funcionamento do elevador panorámico. Mire, señora concelleira, as necesarias non son simplemente encomendar a unha empresa externa, a Pepelus, neste caso, a inspección e certificación das condicións nas que Talentorbi realiza os seus traballos. Hai que estar máis a pé de obra e hai que falar cos traballadores. Solicitaron hai moito unha reunión e non só non foi atendida a solicitude, senón que nen sequera son contestados os escritos que rexistran no Concello nos que dan conta das condicións nas que se presta o servizo. Sabía vostede que o curso de formación de traballo en altura, imprescindível para o labor que realizan, non se comezou a impartir até o 17 de maio deste ano?
Tivo que ser unha inspección de traballo a que lle indicase a empresa a obrigatoriedade de facelo, poñendo fin a 14 anos de grave incumprimento. Como tamén a Inspección de Traballo tivo que advertir da ausencia dun procedimento de traballo en altura. Sabe que os operarios non reciben formación para traballar con produtos químicos etiquetados como moi perigosos pese a estar en contacto con eles? Sabe que tivo que ser de novo a Inspección de Traballo quen demandase a empresa un plan de evacuación en caso de avería do elevador? Non existía, nin para os traballadores, nin para os usuarios do elevador. Sabe que segue sen solucionarse a apertura simultánea das dúas portas. Non hai que ser experto para darse conta de que unha porta non pode abrir por unha parte na que hai unha caída ao baleiro. E podería engadir máis cousas relativas aos incumprimentos da empresa a hora de suministrar roupas de traballo, EPIs ao persoal ou as condicións de higiene e seguridade laboral no centro de traballo. Pero permítame un último dato que creo que é relevante. Sabía vostede que durante case 3 anos un traballador do servizo de mantemento foi derivado polos responsáveis da concesionaria a traballar noutra empresa na que tiñan intereses? Sabía que durante todo ese tempo continuou cobrando a remuneración mensual que figura no prego de condicións técnicas da concesión mentres traballaba na práctica para outra empresa e no elevador só estaba en momentos puntuais ou como moito 2 días por semana? Iso como se chama, señora concelleira? Cesión ilícita, fraude, pago o concello pero fanlle traballar para unha empresa que nada ten a ver cun servizo municipal? Pois esta situación foi comunicado ao Concello polos traballadores, incluído o propio traballador que foi vítima desa situación e aínda non recibiron contestación. Por iso, señora concelleira, nada máis lonxe do BNG que sementar o alarmismo, pero hai incumprimentos graves. E para solventalos hai que falar cos traballadores e o Concello ten que estar máis a pé de obra. Señor Jorquera, para non querer, dentro respecto político que lle teño e o afecto persoal que vostede sabe que lle teño, para non querer sementar o alarmismo, teño que dicir que non estuveron vostedes nada finos neste tema, ni siquiera tampouco os traballadores, dado que todo este proceso saiu nada menos e nada máis que, digamos, na tempada alta de turismo, con unha pancarta tremenda ao pé do elevador, que non se sabía se realmente o que estaba en perigo e con falla de seguridade era o elevador ou eran os traballadores. Dito isto, voume ceñir exactamente ao informe que me pasan os meus técnicos, porque non quero deixar pasar absolutamente ningún detalle. Despois de case unha década de abandono, desenrolanse innumerables melloras nestes últimos tempos no elevador panorámico, perfectamente documentadas e contrastables, que indican as claras que se está exixindo ao concesionario o cumprimento do prego. Nese senso, reformouse de forma importante os espacios utilizados polo público que estaban en situación deplorable, cabina, pérgola, etc. E se pretende recuperar outros elementos parados como o estanque ou a cascada, sin poner ou descuidar as cuestións de seguridade que dende as inspeccións periódicas que se levan a cabo a través dunha empresa externa se van indicando. Apuntar nese senso que sempre foron favorables. Igualmente, se ampliáronse horarios para o público dentro do paquete de horas disponibles no contrato de cara a un mellor servicio á cidadanía. Respecto ás cuestións de seguridade e prevención de riscos laborais, como saberá o BNG, si leu o prego, son responsabilidade da empresa, sin presuicio de que determinadas inversións poidan corresponderlle a este Concello. A pesar delo, o Concello conta cun supervisor en materia de seguridade como medida engadida a que a empresa leva a cabo cos seus servicios propios de prevención. Por parte dos traballadores presentáronse 2 escritos de demanda en materia de seguridade e saúde que foron atendidos. Froito do primeiro deles, en este momento se está reformando con unha importante inversión de 20.000 euros a caseta almacén que se utiliza tamén como vestiario. A caseta estaba en perfectas condicións de uso, salvo unha grieta perimetral que levaba cerca de 10 anos alí
e que coincidentemente nunca a toda agora fora problema para os traballadores e que tampouco o había sido resolta. Aproveitando a consolidación estructural, reformáronse os espacios hixiénicos dos traballadores. Igualmente, cunha inversión de 6.000 euros, instaláronse plataformas de seguridade no foso para un traballo máis seguro, algo que non existía desde a súa inauguración. A instalación pasou este ano 2 inspeccións de traballo sin que deran como resultado ningún expediente sancionador, só algunhas melloras documentais. Pese a elo, con motivo da folga, instouse a empresa a que se atendesen todos os puntos sin entrar en moitas discusións sobre a procedencia ou non, simplemente que se atendesen pola situación na que estábamos. Nese senso, é convinte indicar que boa parte dos puntos sobre os que se sustentaba a folga non se axustaban á realidade. Non obstante, optouse por solicitar á empresa que atendese esas medidas e que pudese supor unha mellora na seguridade, a pesar de que, en xeral, ningunha gardaba relación cos escritos precedentes. Vou rematando, alcaldesa. Eran totalmente novas. En outras cuestións de diseño do elevador... Teñen que guardar silencio, por favor, dende a tribuna de invitados. Grazas. Continúe. En outras cuestións de diseño do elevador autorizadas por a industria foron usadas para dar consistencia á folga que tiñan como único fin eliminar un expediente sancionador dos traballadores. Solo concluir que neste momento de maiores dificultades para o cumprimento de condicións do pliego parten justamente dos propios traballadores. O reparto de vacacións durante o verán, período de auténtico funcionamento desta instalación, condiciona a presencia na instalación para o cumprimento das medidas propias de seguridade exixidas, así como as baixas, que obrigaron a cerrar o elevador, igualmente a negativa a levar a cabo determinadas tarefas exixidas no pliego, como pintados, por exemplo, que se realizaban con normalidade, complicaron a situación. E unha última anécdota. Colocamos, para precisamente arranxar unha caseta que figura no pliego como caseta almacén e que se utiliza por eles como vestiario e como lugar de xantar e de mantemento, xeitaron uns contenedores que se lles proporcionaron. Non obstante, mañán esta concellaría recibirá a empresa e se os traballadores queren que se reciba, non hai ningún problema recibilos. Moitas grazas. Teñen que guardar silencio, por favor. Non poden intervir no pleno. Moitas grazas. Non poden intervir no pleno. Garden silencio dende a tribuna de invitados, por favor. Turno para as preguntas da Marea Atlántica. Primeira pregunta, señora García. Sí, gracias. Cando trompe previsto, Inés Rei licitar o novo contrato de conservación e mantemento de parques e xardíns? Pois non a tardar moito. Sí. O contrato caducou xa, está en prórroga forzosa, non desexada pola empresa concesionaria e xa na última comisión informativa do 25 de maio, a concelleira de Medio Ambiente nos dixo que estaban ultimando os pregos e que só faltaba a revisión, a valoración económica do servizo. Pasaron 5 meses e seguimos sen noticias. O comité de empresa, hoxe vai de comités de empresa, porque estaba aquí o dos traballadores do Elevador Monte Sampero, tamén recibimos as queixas do comité de parques e xardíns, pola mañá se manifestaban os da planta de tratamento e todos se queixan, a verdade, que de falta de interlocución. Neste caso, en parques e xardíns, demandan que se repense a distribución por lotes, que se garanta que se van cubrir as baixas e outras cuestións de garantías laborais e salariais. Dende a Marea Atlántica pedimos que antes de iniciar a licitación de parques e xardíns, xa o pedimos hai 5 meses, se expuxeran os pregos públicamente, porque entendemos que é unha maneira de enriquecelos, non só coas aportacións dos partidos políticos, senón tamén da plantilla, da veciñanza, dos ecoloxistas, etcétera, etcétera, tendo en conta que é un contrato importante para a cidade, o de conservación de zonas verdes. Pero non se expuxeron, non hai avances, non se iniciou a licitación. Tampouco sabemos, aínda que pedimos a información varias veces, en que se investiu a bolsa de melloras de parques e xardíns, que case son 4 millóns de euros anuais. En 2 anos, 2019, 2020, deberían terse investido 7 millóns de euros nas zonas verdes que, a marxe do mantemento rutinario, rematan notándose. Durante o mandato da Marea Atlántica fixéronse as hortas, fixéronse as áreas caninas, fixéronse o plan de infraestructura verde, fixéronse un montón de traballos, o plan de expansión de arborado, incrementouse o
arborado un 10%, eso remátase vendo na cidade. Tampouco sabemos nada, aínda que presentamos un recurso de reposición. Faltaríanos acudir á valedora do pobo. As hortas están desatendidas, non se ampliaron as hortas, non se construíron hortas novas, non se relevaron tampouco as parcelas, nin se deu solución ás persoas xa veteranas que queren seguir utilizándoas e tamén as novas que queren entrar a formar parte deste equipamento municipal. Paralizouse o plan de infraestructura verde e creo que se está perdendo a oportunidade de acudir ás convocatorias dos Next Generation que, por exemplo, poderían axudar a implementar o Parque Cidade no Virló, que é unha iniciativa preciosa que tenta poñer en valor o corredor ecolóxico do río de Monelos. O peor de todo é que esta inacción que se ve simplemente no manexo e na xestión dos parques e xardíns se ve tamén noutras áreas da Consellería de Medio Ambiente. Na xestión de residuos temos a planta de Nostián sen licitar, non se están executando as melloras do contrato de recollida para a prevención de residuos, non hai política de benestar animal, non hai proxectos nin medidas relativas á calidade das augas, en cambio climático prácticamente nada que aportar. E a verdade é que nos preguntamos se está pasando algo na Consellería de Medio Ambiente. Agora o BNG pois acaba de poñer en riba a mesa outra cuestión que é preocupante. Nos sorprende que as intervencións da concelleira vayan habitualmente no sentido de defender as empresas concesionarias, as que, a fin e ao cabo, se lles paga para que presten un servizo. En realidade, se defende as empresas concesionarias e se abronca a cidadanía, non? Que é unha cuestión así que nos chama moito a atención. E a verdade é que creemos que, tal e como está a Consellería de Medio Ambiente, mellor sería concentrarse en que o traballo avance, que sexa máis eficaz e que ao final se cumpla. E acabo, xa que non hai unha aposta decidida polas políticas medioambientais, polo menos as cuestións de trámite da Consellería non se poden ter desta maneira. Moitas gracias. Ben, efectivamente, o contrato de xardín está en prórroga dende o mes de xuño. Lle podo garantir que aos que máis presa lle ten rematar é a nós. Si vostede recorda, vostede lembra, na última comisión informativa que tivemos, falamos precisamente longo e tendido destes pregos. Xa expliquei ali precisamente porque non seguíamos ca idea da redistribución en 4 lotes e non en un. Parecía que todos habíamos entendido perfectamente a explicación, por tanto, non me vou unha vez máis a estender nela. Vou estender no momento en que estamos con respecto aos pregos. Os pregos teñen 4 fases. A primeira dela é un prego de prescripcións técnicas feita, uns anexos de inventario e documentación gráfica listados feitos, un cadro de características do contrato feitos e un estudio económico que está finalizándose agora mesmo precisamente por unha subida. Unha subida que vai, cementase na que hai un incremento de superficie para este pliego con respecto ao pliego anterior dun 30,66% e do arbolado dun 388% con respecto ao pliego do ano 2015. O contrato agrupa a infraestructura verde da cidade en 4 lotes. Os 3 primeiros abarcan espacialmente todo o ámbito territorial do Concello da Coruña, concentrándose o lote 2 nunha gran parte dos parques, xardíns e prazas arboladas de interese especial, se sexa pola presencia de especies de alto valor vegetal ou por seu carácter histórico, cultural, turístico, etc. O cuarto lote está reservado a centros especiais de emprego e empresas de inserción, destinado á conservación e mantemento das zonas verdes interiores dos cementerios municipais, aos hortos urbáns, a case totalidade das xardineiras situadas en espacios públicos de todo o ámbito municipal e as zonas axardinadas de varios centros municipais. Estableceros en 4 niveis de mantemento, según as necesidades de intervención, tipoloxía dos traballos e frecuencia dos mesmos. 3 deles son de aplicación en espacios urbanizados e axardinados e o cuarto se reserva para o mantemento, conservación e mellora de espacios sin urbanizar e ou espacios urbanizados naturalizados. Ademais, esta clasificación inclúense outras categorías que contan co programa de xestión específico, como son estanques naturalizados, hortos urbáns, áreas de esparcimento canino e xardineiras. Por outra parte, dada a importancia e o peso que deben ter na infraestructura verde, estableceuse un programas específicos para a xestión de todo o arbolado da cidade, contemplando o coste económico de todos e cada un dos exemplares existentes. Esta circunstancia defire
substancialmente respecto ao contrato vixente, xa que nel só se valoraba o mantemento unitario do arbolado viario e do monumental. Neste novo contrato contémplase tanto estes como situados en zonas axardinadas e incluso en zonas forestais. Engadir, ademais, que se establece un capítulo de sanidade vegetal na que o empleo de produtos fitosanitarios está moi restringido e se establece tamén unha pequena partida para realizar un estudio plan de erradicación da flora exótica invasora, para o cal tamén entraremos en conversas próximamente coa Consellería de Medio Ambiente, que sabemos que ten un plan no que se refere ao plumacho. Decirlle a Ximade que no temo que falan vostedes das hortas urbáns están previstas sacar a adxudicación en breve, si pode ser antes do Nadal, pero queríamos que remataran todas as concesións vixentes para facer a adxudicación todas ao mesmo tempo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Señora Fontán, segunda pregunta da Marea Atlántica. Sí, gracias. Cando ten previsto Inés Rei desbloquear a bonificación do billete de bus a menores de 26 e maiores de 65 acordadas coa Marea Atlántica na investidura? Sí, señora García, non é por quitarlle importancia ao asunto, porque a ten e o sabemos, case un pouco na mesma liña da intervención anterior en relación coa moción de Marea. Entendo que a pregunta está formulada antes de que se ditara a sentencia da que vimos facendo referencia ao Tribunal Superior que revoca ese acordo que se tomara de reducción da tarifa, e este réxime de bonificacións, que é certo que está no acordo de investidura, sobre o que temos que traballar, non estaba desbloqueado, sino que estaba, por decirlo de unha forma, subyúdice. Entón, necesitamos ese marco xurídico estable e un marco orzamentario no que temos que seguir traballando. Sí. En 2018, tras un longo proceso que se inicia xa en 2017 e culmina en 2019 ca súa implementación práctica, o Goberno de Xulio Ferreiro baixa, por primeira vez na historia da concesión, o billete do bus. O número de viaxes nese mesmo ano de baixada de tarifa se incrementa rapidamente ata 1 millón de viaxes anualmente. Os tribunais, en primeira instancia, avalan a medida, pero esta semana, efectivamente, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia falla en contra. É unha sentenza que se pode recorrer e nos consideramos que se debe recorrer. O deber de Inés Rei agora mesmo é esgotar as vías legais e defender con contundencia o interese xeral na Coruña. Pola Coruña, pero non só pola Coruña, porque aquí, neste caso, hai moito máis en xogo. Non somos os únicos que discrepan dende o respeto coa sentenza. Para discrepar con a sentenza se habilitaron os recursos xudiciais e outros que discreparon foron os tribunais do contencioso administrativo en primeira instancia, que nos deu a razón en base a dous argumentos fundamentais. A normativa europea permite revisar unha concesión, sobre todo as concesións relativas a transportes, por razóns de interese público cando se produce un beneficio excesivo. E o interese público da medida que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia sorprendentemente cuestiona é manifesto cando se trata de evitar que a cidadanía teña que asumir un sobrepago, aboar máis do necesario por un servizo esencial. Neste caso, de tranvías, as condicións cúmprense, os beneficios excesivos da compañía de tranvías son evidentes. Tranvías é un exemplo máis das concesións feitas a medida do interese empresarial e da obtención dun lucro abusivo a custa de todos e de todas. Dende 1977, durante o reinado de Paco Vázquez, o prezo do billete non fixo máis que subir, porque a concesión estaba deseñada precisamente para iso, para que a tarifa do bus só se pudera revalorizar, sempre subir, incluso durante as crises económicas máis graves, como foi o estoupido da burbulla inmobiliaria. Neste sentido, entendemos as cautelas do Bloque Nacionalista Galego cando se fala da tarifa, pero temos que lembrar que durante o bipartito, precisamente tras o estoupido da burbulla inmobiliaria, o billete do bus seguiu subindo. Tanto antes como despois da baixada do billete, os beneficios de tranvías superaron os 3 millóns de euros e os dividendos que se repartiron entre os accionistas non variaron, mantivéronse nos 2,6 millóns de euros. O que si baixou foi o reinvestimento no mantemento e nas melloras do servizo, 0 euros, dende os últimos, teño entendido, que 7 anos. Malia todo, Tranvías recibiu 5 millóns de euros do Estado para compensar os desequilibrios causados pola pandemia. Sempre vou lembrar que os beneficios de Tranvías son 30 veces superiores aos da súa homóloga en Vigo, Vitrasa. A medida adoptada pola Marea Atlántica non pretendía evitar o sobrepago,
non pretendía evitar os beneficios de tranvías, senón o sobrepago que lastra realmente as aportacións da cidadanía. E había marxe para iso, porque había beneficios excesivos. Sigue o sabendo. Por eso creemos que aínda sigue sendo posible as bonificacións a menores de 25 e a maiores dos 65. O interese casacional de recorrer a sentenza é evidente e creemos que o Goberno debe defendelo con vehemencia. O dereito europeo debe aplicarse e permite modificar unha concesión en vigor e adaptala a ese interese xeral. Existe xurisprudencia abonda do TSUE que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia debería ter en conta. Falamos de tranvías, pero hai outras moitas concesións do vazquismo que seguimos pagando cos cartos de todos e todas. Estamos pensando, por exemplo, no Pazo da Ópera, na planta de Nostián ou no propio elevador do Monte de San Pedro. Falamos de transporte público agora, pero poderíamos falar da electricidade, da xestión do lixo, das residencias de maiores. Son todos servizos esenciais que se converteron nunha lucrativa fonte de beneficios a custa das nosas necesidades esenciais. Aquí está moito máis en xogo que o prezo do transporte público. Hai unha cuestión de que prevalece, se o interese xeral ou o lucro empresarial abusivo. E se o goberno, un goberno elexido democráticamente, pode tomar decisións en beneficio da cidadanía ou se ten que dobregarse ante ese poder económico que non se presenta ás eleccións, pero ao final remata mandando máis do que parece. Moitas gracias. Sí, señora García, eu, de verdad que sin acritude, pero eu creo que convén ir abandonando tópicos. Sobre todo cando recaen sentencias, pronunciamentos judiciais que evidentemente podemos compartir ou non compartir, que temos que acatar, e se son susceptibles de impugnación, pois teremos que impugnar en función dos intereses municipais. Digo que isto de ahora estender unha mancha de sospeitas sobre o conxunto do réximen concesional municipal non parece o máis acaído despois de sufrir un varapalo judicial como este. Outra cousa é que, bueno, fora a sentencia positiva, que eu estaría encantado de que fora positiva a sentencia do Tribunal Superior, porque podemos concordar, e así estamos acordando neste diálogo e en acordos de investidura, en mellorar o réximen de modificación do bus urbano, pero ante un varapalo judicial como este, pois insistir en esa sombra de dúbida xeralizada non parece o máis, polo menos o máis prudente. Insisto, os servicios xurídicos municipais están estudiando os termos da sentencia. O recurso de casación é un recurso de carácter, como saben, extraordinario. Se hai motivo casacional, teríamos que presentar ese recurso de casación, insisto, en virtude dos intereses e en defensa dos intereses municipais, pero fagámoslo coa máxima prudencia. Podemos entender e entendíamos a finalidade lexítima en termos sociais, en termos de movilización de transporte público, da finalidade daquel acordo que ahora resulta revocado, pero as finalidades políticas, sociais, teñen que ter unha instrumentación xurídica correcta que a priori non é a que acepta o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, incluso o que está a negar a aplicación retroactiva dese regulamento comunitario. Haberá que discutir se é posible nesa casación esa retroactividade ou non, porque, como decía, non se trata tanto de defender si o fin é o lexítimo, que é certo que en termos de xusticia é o que hai que traballar, pero hai que instrumentar xurídicamente ben as decisións e non parece que así se fixera. Insisto, necesitamos ese marco xurídico de estabilidade para tomar decisións de mellora progresiva no transporte público. Necesitamos un mellor marco orzamentario, por suposto, e oportunidades en fondos de reconstrucións e, por outra parte, temos que ter claro que estamos a iniciar xa a preparación da nova licitación, porque é un proceso que vai ser complexo, que vai ser denso, que vai necesitar de moitos estudios técnicos para levar adiante unha nova licitación que estableza un novo futuro para o transporte público colectivo en autobús na nosa cidade. E insisto, de paso, que deberíamos falar de autobús urbano correlativamente co autobús metropolitano, do que a Xunta, en principio, insisto, sigue sin querer falar. Gracias.
Moitas grazas. Terceira e última pregunta da Marea Atlántica. Señora García. Sí. Vai a señora Rei decidir a adquisición con fondos municipais de solos públicos portuarios por riba do triple do seu valor? Sí, señora García, tamén sin acritu, pero un pouco torticeira a formulación da pregunta. Torticeira en sentido que non é xusta a formulación, porque os procesos no que o Concello poda estar falando para participar na adquisición de solos portuarios públicos unha vez que se desafecten será conforme as tasacións que establecen a legislación de patrimonio das administracións públicas, co cual esa sería o valor que se teñen que ter os terrenos no momento correspondente, non? Si, desas tasacións podemos falar, porque a verdade é que xa as pedimos varias veces e non hai maneira de que podamos revisalas. Pero eso chegamos máis tarde. Hoxe se aproba o proxecto de orzamentos xerais do Estado, onde, agás sorpresa maiúscula, non se incorpora ningunha disposición en relación aos peiraos interiores da Coruña. Ningunha disposición dirixida á condonación da débeda, nin tampouco a facer algún tipo de achega equivalente, que é esa alternativa que sempre apoiamos aquí na moción. Nin condonación parcial, nin condonación total, nin nada polo estilo. Entón, a primeira pregunta que xurde tamén é se o Goberno de Inés Rei vai utilizar a súa liña directa e vai facer algo para incorporar a Coruña a estes orzamentos xerais do Estado, porque de momento, bueno, pois ese exemplo que tivemos con Valencia, no que para os orzamentos de 2021 se incorporou unha disposición adicional que lles perdonou máis de 400 millóns de euros, pois de momento na Coruña pois non se aplica. Na Coruña, os foguetes artificiais dos concertos agora no Porto, a beira do mar, e dos edificios singulares que quere construir a Xunta para algún fin de equipamento, serven para celebrar e, sobre todo, para despistar do tremendo calado das decisións que se están tomando na actualidade, a un ritmo de vértigo. A Coruña xa está poñendo 20 millóns en riba da mesa para adquirir terreos portuarios que xa son públicos, no canto de investilos nos barrios que hoxe non lo demandaban, por exemplo, o barrio dos Mallos, a Sagrada Familia ou outros moitos que están agardando por investimento municipal. E non só vai pagar polos terreos portuarios, senón que o fará por riba do seu valor. Nos, comparando con outra referencia próxima e cercana que foron os terreos da Solana, comprobamos que por Batería e Calvo Sotelo se pretende pagar máis de 6 veces do valor que se calculou para tasar ese, bueno, pois os terreos da Solana que temos moi recentes, non? Como se chega a ese valor, señor Villoslada? Non o sabemos. Como se chega á conclusión de que Batería Calvo Sotelo valen 20 millóns de euros, pois non o sabemos. Se vostede o sabe, ten unha oportunidade estupenda para explicalo aquí. O que sí creemos é que é un desembolso incomprensible, eses 20 millóns de euros que, ademais, pois deixa unha pregunta no aire, non? E que vai pasar cos outros 280 millóns, co outro máis de 90% da débeda da autoridade portuaria que sigue pesando como unha lousa sobre enriba da cidade. Ademais de pagar polos terreos portuarios, co préstamo do Porto, aquí se está facendo negocio e o lamentable é que o negocio o faga unha administración pública e estatal. A cidade non só ten que cargar co sobrecusto da construción do Porto Exterior, senón que está pagando, está asumindo que haxa que pagar intereses por uns 50 millóns dese préstamo que non foron dar aínda ao seu destino, non? Se a autoridade portuaria ten 50 millóns de euros dese crédito aínda sen utilizar e recibe por telos a prazo fixo uns 30.000 euros ao ano, en 2020 está pagando 3 millóns e medio de intereses a Puertos del Estado nun negocio ruinoso que tamén está en riba das costas da Coruña. Lembrar unha vez máis que o Concello vai poñer 20 millóns de euros, a autoridade portuaria xa pagou 40 millóns en intereses e aquí Puertos del Estado non se moveu ningún milímetro da súa posición e o marco da débeda, o marco de que a Coruña carga coa débeda da autoridade portuaria, a Coruña ten que pagar ou ben monetariamente ou ben en dereitos urbanísticos a construción do Porto Exterior, ese marco
non só non se moveu ningún milímetro, senón que está máis próximo que nunca. Preguntarlles ao Partido Socialista e a todos os representantes aquí no Pleno da Corporación se van trasladar ao Congreso a demanda da Coruña de incorporar nos orzamentos xerais do Estado disposicións para abordar o problema da débeda da autoridade portuaria. Nada máis, moitas gracias. Sí, falaba dos orzamentos do Estado, non sei se liña directa ou semidirecta, pero sí conversas directas e resultados tangibles son os 171 millóns de euros para a conexión ferroviaria a Langosteira. Pero aí temos que sumarnos todos. Ministerio, Concello, Xunta de Galicia, e iso está aí. Iso é unha realidade tangible que se está ultimando para poder licitar este importante proxecto para a viabilidade xa non só de Punta Langosteira, sino de todo o sistema portuario da Coruña. Señora García, sabe, e temos falado en moitas ocasións desta importante cuestión, porque é unha cuestión relevante para o presente, para o futuro da cidade, que realmente podemos acreditar ou podemos suliñar que estamos dando o mellor cumprimento posible aos acordos plenarios. Sinceramente, así o penso en relación con esta cuestión. O último acordo plenario de setembro, que trae causa dos acordos plenarios anteriores, fala, en primeiro lugar, de traballar para superar ese marco xurídico de determinacións urbanísticas dos convenios de 2004, e estamos traballando nesa liña. Fala dunha solución global de traballar coas zonas 1 e 2, é dicir, Batería Calvo Sotelo máis a zona de San Diego co Peirao de Petroleiros, e frente ás resistencias e así, de Autoridade Portuaria da Xunta de Galicia, que prefiren circunscribirse a zona 1, estamos enfocando unha nova planificación para o conxunto das zonas 1 e 2 do Porto Interior. Outro dos compromisos de traballo é certo que fai unha declaración de máximos que abogar por esa condonación total ou parcial ou por traballar con axudas equivalentes, e nos entendemos que as fórmulas que estamos encontrando para darlle certa viabilidade económica e financiera á autoridade portuaria, porque se a cidade é importante para o Porto é importante para a cidade, e son as fórmulas nas que estamos a traballar, é dicir, estamos a constituir ese ente público de xestión, ou acordando constituir ese ente público de xestión, como tamén se reflicte nos acordos plenarios, no que as administracións, coas aportacións que fan, non perderán de titularidade pública os solos portuarios que finalmente se acorde desafectar. Da conexión ferroviaria a Langosteira xa teño falado, e en ese sentido non teñan dúbida en ningún momento de que os importes de tasación dos que se fala son importes oficiais. É dicir, si a zona 1, Batería Calvo Sotelo, está tasada actualmente por Portos do Estado na última tasación realizada, que perdeu vixencia en febreiro e que habería que actualizar, é de 19,8 millóns de euros. E iso está nos documentos de tasación de Portos do Estado. Non se trata de ningunha invención. Cando se fala desas tasacións que a Autoridade Portuaria ou Portos do Estado ven de autorizar hai pouco en relación coa tarificación para a ocupación do solo portuario mediante concesións e autorizacións, ten esa finalidade exclusivamente que establecer as bases impoñibles das tarifas das autorizacións e de concesións portuarias. Pero, en todo caso, remato, os importes que finalmente se teñan que acordar relativos os valores de tasación serán os que se determinen legalmente e cos procedementos legais que están establecidos para ese momento. Pero os importes dos que se están a falar actualmente son as tasacións oficiais realizadas polo sistema portuario, concretamente por puertos del Estado. Non teño nada máis que decir, pero sí insistir en que creo que se está dando unha correcta lectura e aplicación aos distintos acordos plenarios, se non en todos os puntos de máximos, si na súa meirande parte, e sobre todo no que estamos traballando é en facilitar a viabilidade financiera da autoridade portuaria, porque é importante para a cidade, e consolidar a disponibilidade de solos públicos no espacio portuario que se vaya a desafectar. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Remata o turno de preguntas da Marea Atlántica. Vamos xa co Partido Popular. Primeira pregunta relativa á vivenda. Señor Deus. Moitas grazas, señora alcaldesa. ¿Cuándo tienen previsto volver a solicitar subvenciones para la rehabilitación de viviendas tras 3 años sin hacerlo?
Sí, como sabe, señor Deus, mentres non se executen totalmente os financiamentos que están asignados na convocatoria das axudas que están outorgadas dentro do que é o Plan Estatal de Vivenda 2019-21, non poderíamos solicitar novas axudas. Esa é a razón de esta demora nas novas solicitudes. Es un clamor que o urbanismo no funciona bien. Bien haría usted si en vez de emplearse tan a fondo en generar problemas a los coruñeses desde el área de movilidad, que también dirige, se dedicase a resolver la situación que padece el área de urbanismo y vivienda. Desde 2003 hasta 2017 se han movilizado en la ciudad 27 millones de euros en 10 áreas de rehabilitación integral. En la actualidad, 4 zonas todavía siguen con convenios en ejecución. Ventorrillo, Casas de Franco, Grupo de Viviendas Submariñeiros, el núcleo de San Vicente del Viña y el ámbito del casco histórico y la pescadería. Pero en los últimos 3 años el Gobierno local ha decidido no tramitar la solicitud de ayudas para estas áreas con el consiguiente perjuicio para sus propietarios. Al parecer, los problemas achacan a la herencia recibida de sus socios de Gobierno de la Marea, esos con los que están negociando el presupuesto y el futuro de la ciudad. Efectivamente, es conocida por todos la nefasta gestión realizada por Marea en su etapa de Gobierno en el área de urbanismo. Los últimos datos de la concejalía referente a la rehabilitación eran de 4,35 millones de euros presupuestados quedaron sin ejecutar el 62%, es decir, 2,7 millones. Concretamente, de las subvenciones de rehabilitación de las zonas ARI, se ejecutaron 57.000 euros, o lo que es lo mismo, se dejó de ejecutar el 96% de los 1,54 millones de euros presupuestados. Lamentable. Lo que no es de recibo es que a estas alturas del actual mandato siga poniendo como excusa el colapso en la tramitación de las ayudas anteriores al año 2019. Son Gobierno desde hace 2 años y medio y, por tanto, responsables de lo que está ocurriendo. ¿Qué está pasando en su departamento para que a finales de 2021 aún no se hayan resuelto los expedientes anteriores a 2019? A esto hay que añadir ahora un nuevo retraso. El plan Resurbe sigue al ralentí, a la espera de que el Ayuntamiento remita a la Xunta su proyecto de dinamización de la zona central de la Ciudad Vieja y del Orzán Pescadería. Ha pasado ya más de un año desde que se declaró el área Resurbe y estamos casi como al principio. Yo me pregunto, si no han sido capaces de poner al día los expedientes anteriores a 2019, ¿qué va a pasar con estas nuevas funciones? No quisiera finalizar sin poner de manifiesto la preocupación que nos transmiten tanto vecinos como administradores de fincas o empresas sobre esta grave situación. Las tareas relativas a la rehabilitación son realizadas por empresas que, si no se agiliza la concesión de las licencias, sufren las consecuencias. Me consta que esta situación ha generado falta de trabajo a muchas empresas que tienen presupuestos aceptados y, por tanto, paro para muchos trabajadores. Sabemos que la mayoría de comunidades de propietarios que afrontan una obra de rehabilitación no disponen de liquidez suficiente para soportar el retraso en el cobro de las subvenciones concedidas. Las ayudas, una vez que se realiza la convocatoria, han de ser tramitadas con diligencia. Y, por cierto, ¿me puede decir qué está pasando con las ayudas a la rehabilitación de esta última convocatoria, cuyo plazo finalizó el 15 de febrero de este año? ¿Se están resolviendo o engrosarán la lista del atasco de años anteriores? Por último, me gustaría poner el foco en la concesión de licencias. Por los anuncios que realiza el Gobierno municipal parece que este departamento funciona como un reloj, pero los que escuchamos a los agentes implicados en la actividad de la construcción comprobamos que no opinan lo mismo. Todo ello hace que la ciudad siga a la cola en lo que se refiere no solo a la construcción de nuevos inmuebles, sino también en los datos de rehabilitación de edificios, así como también al desarrollo de nuevos ámbitos urbanísticos. Muchas gracias. Señor Deus, vostede que é do sector profesional, me parece que non coñece os informes recientes do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Non coñece os datos do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Sitúa a cidade entre as 7 cidades de Galicia en materia de licencias e de tempos medios de tramitación nunha posición que non é precisamente a cola, se coñece os datos. En todo caso, eu ante esa voracidade que di que é clamorosa, creo que os datos que presentamos cada 15 días a Xunta de Goberno local manifestan o ritmo de concesión de licencias e, sobre todo, o crecemento importantísimo que levamos observando todos estes últimos meses de obras menores e obras en régimen de comunicado. Quer dicir que a actividade de rehabilitación vai crecendo por riba da actividade de nova edificación, é certo,
Que poderíamos ser máis eficaces, por suposto. Calquera administración, mesmo a Xunta de Galicia, podería ser máis eficaz. Outra cousa que a Xunta de Galicia normalmente traslada moitas das problemáticas aos concellos sin recursos. E aí temos o último caso que nos vai supoñer un atranco importante do novo decreto que regula a avaliación de edificios, con as prazos irrealizables por parte de toda a Administración local galega e que xa lle comunicamos ao Instituto Galego de Vivenda Solo que vai ter que haber moratoria. Supoño que os administradores de fincas e o conxunto de operadores do sector lle teñen manifestado tamén a vostedes e a vostede pois esa preocupación. E nós non escurrimos o bulto. Evidentemente, levamos máis de 2 anos de goberno e non imos achacar a gobernos anteriores a situación de xestión das axudas de rehabilitación. Nós estamos en tramitación eses 2.650.000 que se convocaron de axudas a rehabilitación para eficiencia enerxética e para accesibilidade en edificios de vivendas e antes de finalizar este ano imos convocar ese 1.342.000 dentro desas ARIs que serían 525.000 no ámbito do Ventorrillo, 571.000 no ámbito do grupo de María Pita e os 241.000 que corresponderían dentro da ARI no ámbito da Peixería. Resurbe, para rematar, a convocatoria Resurbe do ano pasado por parte da Xunta fora un auténtico fracaso, 0 candidatura, un auténtico fracaso, e este ano puxémonos as pilas tamén o Instituto Galego de Vivenda Sola porque acordamos colaborar para que poideran entrar ofertas. Quero dicir que o sabe perfectamente porque forma parte do sector profesional, é un proceso complexo, a mobilización de rehabilitación é complexa, pero creo que se están conseguindo resultados importantes. Que podería ir a maior ritmo? Por suposto. Como calquera administración, insisto, podería ir a maior ritmo, pois, en ese sentido, con unha mellor colaboración por parte da Administración Autonómica, pois tamén iríamos máis rápidos todos. Non teño nada máis que dicir e que trataremos de mellorar na medida do posible, insisto, dentro do marco de recursos dos que dispoñemos, todas as actuacións de rehabilitación, tanto a instancia dos interesados como as que son de fomento da propia Administración municipal. Gracias. Grazas, señor Deus. Señor Díaz Villoslada, seguinte pregunta do Partido Popular, señor Rodríguez. Considera a alcaldesa que as ocupacións ilegais son un problema puntual na nosa cidade? Sí, boas tardes. A alcaldesa traballa a diario enfrontando de cara a aqueles asuntos e cara a solucionar a mellor convivencia e seguridade dos cidadáns. Estamos hartos de las ocupaciones, del incremento de la delincuencia en la calle, hartos de los intentos de hurto y hartos de que lleguen las 6 de la tarde y tengamos miedo de salir a la calle. Atiendo a puerta cerrada porque tengo miedo de que me atraquen. Llevamos los bolsos vacíos por si nos dan un tirón. Por la mañana bajo al garaje con miedo y por la noche paseo a mi perra rápidamente por la misma razón. No hay derecho a que ahora la gente mayor tenga miedo a salir a la calle. Toco madera para que no me toque a mí. No queremos estigmatizar ni dar una mala imagen del barrio. Queremos hacer visible el aumento del tráfico de droga y de la inseguridad. Pedimos una solución a las autoridades pertinentes, entre las que está una mayor presencia policial. Ben, esta é unha cita literal das declaracións únicamente do último mes e únicamente do barrio de Os Mallos. Ese barrio no que os seus veciños, cando queren revivir os anos 80, non poñen unha playlist, simplemente baixan a rúa. Outra cita. Non se pode seguir xerando alarma. A ocupación non é unha cuestión xeralizada, nin siquiera delincuencia. Non se pode frivolizar neste asunto, non se pode frivolizar. Non se pode vir aquí a facer que a Coruña sexa Beirut. Non é canto peor mellor. Sí, porque vostedes relatan que todos os barrios parecen o Far West e non é así. Esta cita é súa, señor Borrego, é literal da última vez que a ocupación veu a este pleno. E, polo tanto, eu, que non vou abandonar o meu intento de que non se nos acuse de alarmismo, vou facer o que fago sempre, a mesma pregunta. É a Coruña unha cidade segura? Sí. É menos segura que hai 28 meses? Tamén. Pero xa que vostedes falan de problemas puntuais, vamos a puntualizar a pregunta. É Os Mallos un barrio seguro?
permítame, señor Borrego, que eu me quede coa resposta dos veciños. Hai 2 anos que veu a ocupación por primeira vez a este salón de plenos. Non o trouxe o PP, trouxe unha persona que entendo merece toda a súa confianza e credibilidade, porque a día de hoxe é a súa compañera de goberno, a señora García, é certo que tamén a señora Martínez, perdón, certo que tamén daquela, bueno, pois non estaba a favor da condenación da débeda do Porto e tampouco quería o Ave Galicia, pero, bueno, esos son pelillos a la mar, non? E vostede tamén remataba esa intervención con algo que hoxe pois está de actualidade, porque vostede nos decía a nós, ao Grupo Popular, apoian que isto se convirta no linchamento xeral que pasa nas películas do Oeste, pois é o que vostedes fan precisamente cos problemas que atinxen a cidadanía, aínda que sexan pequenos. Fan uns días antes dos plenos para ver se lles funciona un pouco ese alarmismo, captar un poquinho máis de atención. Mire, somos tan eficientes no Partido Popular que xa non o facemos uns días antes do pleno. O facemos o mesmo día do pleno. Non veu vostede as portadas de hoxe? 2, 3 diarios locais. Recoméndolle que as lea. Pero é que ainda así, é que o facemos incluso neste mesmo salón de plenos. Vostede non escoitou pola mañana, había un señor que se parecía moito ao señor Jorquera, estaba sentado no sitio do señor Jorquera. Eu penso que era o señor Jorquera, pero como lle escoitei decir que nos mallos había un problema de delincuencia e ocupación, logo só levantaron a man a favor dunha moción de seguridade cando foi en Palavea. Logo escoitei a señora García, ou, bueno, unha señora que se parecía moito a García, estaba sentada no sitio da señora García, que decía que a inseguridade é un problema xeral en todos os barrios, non só en os mallos. Non era a primeira vez, escoitamos ao señor Laje facer unha encendida defensa da propiedade privada, que, bueno, mesmo me fai dudar que milite no mesmo partido co señor Sánchez. Mire, vostedes en 2 anos o único que fixeron foi agotar o catálogo de excusas. Primeiro non había problema, logo non había, o había pero non era grave. Logo non tiñan competencias. Claro que temos competencias os municipios en materia de prevención. Por que señora tanto a Policía de Barrio? Precisamente por esa labor preventiva que realizaba. Porque no seu primeiro ano de funcionamento se incrementaron as detencións, o cal, polo certo, fixo baixar os delitos, o número de delitos. Vostedes mesmos xa están convencidos, xa queren recuperar esa policía comunitaria. Citaron a todas as asociacións a unha reunión que se lembrara por unha diapositiva na que lles decían que en caso de urxencia chamaran a 092, por prohibir a entrada aos representantes da policía local, porque a propia policía local nada sabía do que ali se iba a falar, non terán que decir, os teñen todos os días de 10 a 12, todavía 6 meses despois, diante do Pazo Municipal. E iso sí, logo lle preguntan aos veciños cales son os problemas. Home, mato xa, espero que polo menos teñan vostedes a decencia de compartir eses 100.000 euros que van a darlle a unha empresa para que diga cales son os problemas, pois, bueno, teñen unha parte tamén a asociación de veciños. Problema puntual, pero que nos vai dicir? Que as ocupacións son só o 0,23 dos delitos que se denuncian en Galicia? Pero entón, a que esperamos? A canto ten que chegar? Cantas ocupacións son necesarias? Vamos por 100, crecemos a 5 cada mes e resulta que 20, según a propia policía, son conflictivas. Mire, ata a propia delegación do Goberno xa dice que hai que apostar por incrementar a presencia policial. Vostede ten 2 competencias, e agora sí que remato xa, disculpe, señora alcaldesa. Ten 2 competencias, unha en seguridade e outra en promoción turística da cidade. Por favor, preocúpese de que a unha non alimenta a outra, porque Masterchef aparte, que despois de escoitar o señor Jorquera, ou menos foi o Anisakis, menos mal que non os montaron no elevador de San Pedro, só saímos por estas cousas a nivel nacional, 2 manifestacións de veciños. Como puderon deixar que isto chegara ata aí? Díganos que van a facer, díganlle aos veciños, díganos en que consiste o seu proxecto de reimplantar a Policía Comunitaria, concreten en que se vai a colaborar coa delegación de Goberno, fagan algo. Máis gracias. Gracias, señora alcaldesa. Vamos a ver, claro que nos preocupa a ocupación, como non nos vai preocupar a ocupación. Antes de nada, por non xustificala, dicir que a ocupación esconde unha realidade preocupante e non unha soa. O que pasa que o que non compartimos, por suposto, é asumir ou relacionar directamente a ocupación como causa explícita e única dunha serie de cuestións que vostedes se alimentan nunha coctelera que practican a cotío en estes plenos. A delincuencia, a inseguridade, as afeccións á convivencia, a estigmatizar un barrio, señalar a persoas por orixe, señalar a persoas, e cito tamén, pola pinta que levan directamente como ocupas que non o son, como delincuentes que non o son, por alarmar a cidadanía, porque eu tamén non só escoito e me reúno cos barrios, é que tamén paseo por eles, polos mallos tamén. E por outros moitos que teñen certa conflictividade neste asunto e que parece que non son do seu interese porque precisamente están afrontando con outras perspectivas que agora mesmo lle contarei. Porque tampouco compartimos xerar unha imaxe falsa da situación da cidade. Unha imaxe falsa da situación da cidade. Díxenlle unha vez, non por dicir que isto vai mal, vai a ir mal. Fale con todos os veciños, non fale só con unha parte.
E, desde logo, non vamos a alentar o matonismo sen coñecer a realidade do problema e a súa posible solución. Mire, que fai o goberno municipal non xa de agora, desde hai bastante tempo con respecto á ocupación? Mire si preocupa. Primeiro, por suposto, a través da policía actuar en caso de delito flagrante cando se ve. Por suposto, recibir e comprobar coa man das asociacións de veciños as circunstancias de ocupación e estar en permanente contacto sobre a súa solución con elas. Contactar e localizar os propietarios dos inmobles afectados precisamente para asesoralos ou incluso para previlos dos posibles riscos que poden ter por non atender a esa situación. Estudiar cada caso de ocupación por se ten afección a menores implicados, a persoas en risco de vulnerabilidade ou a afección a cuestións de violencia sobre a muller, por exemplo. Aumentar a presencia policial é tanxible en aquelas zonas onde se necesita e, sobre todo, colaborar na coordinación permanente coa Policía Nacional a través da subdelegación do Goberno. Esta alcaldesa foi a que liderou a creación dunha mesa específica coa subdelegación do Goberno para atender transversalmente o fenómeno da ocupación e ir resolvendo como se ten que resolver, por suposto, con todas as reservas xudiciais de determinados procesos que están abertos. E todo isto que se fai é sin ser competencia da policía local, porque determinados delictos, investigacións e atribucións non son competencia da policía local, que está encantada de prestar a coordinación necesaria coa subdelegación do Goberno con o resto de forzas e corpos de seguridade do Estado. Aí están casos xa solucionados, señor Rodríguez, porque agora xa non falan vostedes de Falperra, de Ronda de Nelle, de Calle Independencia, de Bioño. Claro, aí xa se esquecen de como se resolveron eses casos, cunha acción transversal, tamén por parte da xusticia, pero da man dos veciños, dos propietarios e dos afectados. Iso é o que fai este Goberno, incluso non tendo estas competencias. E seguiremoslo facendo precisamente na percura desa mellor convivencia e seguridade, porque a Coruña, a pesar de que vostedes queiran plantexala como un escenario de guerra, de momento seguiremos traballando neso co resto de forzas e corpos de seguridade do Estado e con todas as medidas de colaboración coas asociacións de veciños e cos afectados, desde logo vai ir mellorando como está vendo. E pronto, moi pronto, ademais, esta noticia deron esta semana un dos abogados de algunha familia afectada, vai haber tamén outro tipo de noticias boas neste sentido de resolución de outros casos noutros barrios que me vai permitir que non comente agora mesmo precisamente por prudencia por estar baixo cuestión xudicial. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Terceira, última pregunta do Partido Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. ¿Considera el Gobierno municipal que es buen conocedor de los problemas que realmente preocupan a los coruñeses tras 2 años y medio de mandato? Boa tarde, señora alcaldesa. Señora Gallego, o Goberno é tan bo coñecedor dos problemas que, ademais, o que non coñece dun xeito, coñece o doutro. Porque vostedes contribuyen tamén ca súa función fiscalizadora, ca súas propostas, sen dúbida ninguna, e o Goberno non renuncia a todas as ferramentas que están na súa man para manter un proceso de diálogo e de escoita permanente coa cidadanía. Por lo tanto, nunca se coñece o suficiente. Bastante, seguramente, pero nunca hai que renunciar á excelencia, non? Sí, bueno, está claro que después de la intervención, ahora no está, pero señor Borrego, muchos problemas no se conocen. Y está claro que desconocen los problemas de los coruñeses porque no hay nada más que consultar el perfil del contratante, donde se recoge la licitación de un contrato por importe de 100.000 euros, ni más ni menos, cuyo objeto es la prestación de servicio para obtención de la información necesaria que permita realizar informes y diagnósticos específicos sobre las principales problemáticas de la ciudad y sobre la opinión de los ciudadanos sobre la prestación de los servicios municipales. Increíble. Instamos desde ya a la alcaldesa Inés Rey a anular la licitación de este contrato para conocer los problemas de los coruñeses, cuyo plazo de presentación de ofertas terminó ayer y mañana ya va a mesa de contratación, tiempo récord, porque ni Nostián ni Jardines, todos los contratos que hemos hablado, ahí están, esperando, y este va al día siguiente. No sé si estarán todas las ofertas, ya serán telemáticas, claro. Tras 2 años y medio de mandato, es un escándalo que el Gobierno municipal licite un contrato por 100.000 euros para conocer los problemas de la ciudad. Usted ha dicho
que presentamos mociones en todos los plenos, también ha dicho que las mociones no hay que cumplirlas y que son declaraciones de intenciones. Pero bueno, por lo menos les hace saber cuáles son de verdad los problemas. ¿De verdad que no saben lo que sucede en Coruña? ¿De verdad que no saben dónde hay ocupaciones ilegales, dónde hay ratas, dónde hay suciedad, dónde hay problemas de aparcamiento, dónde hacen falta inversiones, por ejemplo, que han estado haciendo estos 2 años y medio? Solo tienen que leer las mociones, como ya he dicho, ver el resumen de las llamadas al 010, leerse los informes de sugerencias y reclamaciones que van a pleno una vez al año, pero es que la mayoría ni las contestan y, por lo visto, ni las leen, mirar la prensa diaria. Hay una concejalía de participación ciudadana y otra concejalía de barrios que debería hacer informes detallados de sus múltiples visitas. Señora Sobral, parece que sobra, aquí ya hay antecedentes en su grupo y la alcaldesa no le tiembla el pulso para firmar los ceses. Sin duda, lo que no se necesita es gastar 100.000 euros en este tipo de contrato, porque la impresión que tenemos es que el Gobierno municipal lo que quiere hacer es su programa electoral para las elecciones municipales de 2023 con el dinero de los coruñeses en lugar de pagarlo con el de su partido. 100.000 euros es un 30% de lo que recibe el Banco de Alimentos o de lo que recibe la cocina económica, más del doble. Deben destinar este dinero, por ejemplo, a estas entidades que sí conocen el problema de los coruñeses y sí trabajan por los coruñeses. Está claro que desconocen los problemas porque todo es improvisación, falta de planificación y a veces crearles más problemas. Lo vemos con la falta de alternativas a los aparcamientos que eliminan cortando calles, en los problemas de circulación, el giro de la calle Sol, el limado de la acera de la Cuesta de la Unión, el viaducto de la Ronda de Nelle de repente, la chapuza de los cantones y un larguísimo etcétera. ¿Cuál es la respuesta del Gobierno municipal? Decirle a los ciudadanos que se busquen la vida, que tengan paciencia ante los atascos. Decirle a los vecinos de Los Mayos que bastante tienen, que la suciedad del barrio es culpa suya. La propia alcaldesa decirle a una vecina de Monte das Moas, porque le incomodó lo que le dijo, que dentro de 2 años puede votar a otro. ¿Pero qué es esto? Hay que aceptar las críticas y los vecinos tienen derecho a decir lo que piensan. Señora Rey, hay que recorrer los barrios, no solo para hacer anuncios y hacerse fotos. Hay que salir a la calle, hablar con los coruñeses, escucharles, ponerse las pilas y trabajar. Anulen este contrato, que es un auténtico escándalo. El mejor contrato que puede firmar la alcaldesa es con los coruñeses. Muchas gracias. Bueno, pois, señora Gallego, vostede prepara a intervención e dixo que non sabíamos. Por un lado, dixo que sabíamos os problemas e por outro que non sabíamos. Se non os sabíamos, é normal que os preguntemos, non? En fin, máis alá do chascarrillo, ten problema nos dedos, polo que vexo, me fai gestos. A linguaxe non verbal tamén é importante. Bueno, se hai algún problema, resolvémolo, pero vamos a ver. Todas as cidades, se queren traballar ben con planificación, fan procesos de escoita activa e manteñen posicións de observatorio sobre a calidade dos servizos. Creo que calquera gobernante mínimamente serio intenta coñecer a calidade, os tempos, as respostas. Nas políticas públicas é algo me extraña que vostede o descoñeza, non? Lle sirve para facer así un pouquiño de demagoxia, de populismo de cadena 100, que está moi ben, pero, bueno, vostede sabe perfectamente que está falando de un contrato que non é dun ano, que é de 2, mezcla todo. Bueno, fai o seu papel, ten que facelo. En calquera caso, vou a pensar que non descoñece como se traballa mínimamente con rigor na planificación das políticas públicas. Os procesos de escoita e de coñecemento da calidade dos servicios, digamos que xa non é que estén pasando a unha segunda fase. Eu creo que aquí imos cun pouco de tardanza. Creo que seguramente debíamos de telo feito xa fai 4, 5, 6, 7 ou 8 meses. Pero había outras urxencias e había outras prioridades. En calquera caso, señora Gallego, os procesos de información sobre o que pensan os cidadáns van estar a súa disposición e, polo tanto, non é unha información da que vai a dispor só o Goberno municipal, tamén vai a poder dispor vostede como membro desta corporación. Creo que sempre é bo dispoñer de información e, sobre todo, coñecer
a valoración que fan os cidadáns dos servizos, porque iso é o que nos permite tamén mellorar no día a día. Ter vocación de aprendizaxe, detectar aqueles elementos que sexan mellorables, e iso vai máis alá do regate corto ou de meterlle o dedo no ollo a alguén en términos políticos. Eu non lle vou a falar do que fixo vostede nin o seu goberno, porque creo que non merece a pena. O que sí lle podo explicar como se traballa en políticas públicas avanzadas, e un dos elementos centrales é ter diagnósticos e coñecementos de forma constante que van máis alá das rifas políticas ou dos debates políticos. Escoitar os cidadáns, ter procesos de observatorio e de calidade dos servicios é o razoable. O que non é razoable é non facelo. Sinto que vostede nestes asuntos non este no nivel que está noutros, pero ou o fai por descoñecemento ou fai non por mala fe. Por mala fe non creo, seguramente por descoñecemento e por intentar facer un pouquiño de populismo con esas 4 comparativas que fixo. En calquera caso, transparencia e transparencia, señora Gallego, a información estará a súa disposición. Moitas grazas. Rematan aquí as preguntas do Partido Popular. Rematan as preguntas dos grupos. Pasamos xa ás preguntas de resposta escrita que serán enviadas antes do próximo pleno e pasamos aos rogos orais por turnos, continuado, comezando a concelleira non escrita e despois o resto dos grupos municipais. Señora Faraldo. Concelleira, señora Fontán, traemos 3 rogos que se poden casi cerrar en un. Respecto á colocación, que máis que colocación pareceu unha descarga chou de contenedores na cidade. En concreto, en Vales Villamarín, os veciños están absolutamente cansados de chamar a Medio Ambiente, tanto a través do 061 como da propia Concellería, para pedir que un técnico visite a zona e vexa in situ a situación, porque cabe un reordenamento apropiado, tal como está a colocación dos contedores ali, é un verdadeiro despropósito. O mesmo técnico, se pasea por Vales Villamarín, tamén podería pasear por a Avenida de la Madosa para ver como na intersección con a Rúa Javier López López, pois os contenedores non só se colocaron encima das rúas, sino que encima carón dunha praza de minusválidos, de aparcamento de minusválidos, imposibilitando a salida, o que xa é, se antes era un despropósito, súmase un máis. E volvo a traer o contedor do Pobo de Bío, que a veciñanza pide que o corten a maleza, o coloquen ben aos contedores, porque isto de ter que pelearse ca maleza para tirar a basura, pois é como o lixo, pois é como un pouco raro. Así que agradecemos a visita dos técnicos de Medio Ambiente para estas situacións que, además, enviamos con foto para que se poda comprobar que a realidade é a que piden os veciños. Por outra parte, formulábamos un rogo con respecto aos contratos cualificados como menores suscritos polo Concello no último trimestre. Alarmounos a cifra de nada menos que de 640 contratos menores por un valor total de 1.078.000 euros, 780.000 euros, adxudicados sin concurso público polo medio. É a cifra máis alta desde a entrada en vigor da nova Lei de Contratos do Sector Público en 2018. Por todo isto, rogamos unha xestión máis racional das contratacións, rendendo contas e dando explicacións de por que ese elevado número de contratos menores sin concurso público. Por outra parte, visitando o estado das hortas de Oza, pois caéselle a calqueira alma aos pés. O estado de abandono é total e a inexistencia en calquera xa delas, de calquera horta urbana, de un VC tantas veces reiterado e pedido polos usuarios e usuarias das hortas, pois fai que elevamos este rogo de adecuación e posta en marcha e condicionamento das hortas de Oza e a instalación de VCs nas hortas. Volvemos a traer un rogo que nos elevan as mulleres con madres cigarreiras. Teñen a inquedanza e a intención de
valorar a posibilidade de cambiar a nominación da fábrica de tabacos, xa dixen nun momento noutro pleno, fría e deshumanizada, pola de un colectivo de emblemáticas traballadoras referentes na loita laboral femenina e de forte arraigo nos dereitos das traballadoras desta cidade. Para todo eso, habería, xa planteamos no seu día tamén un escrito á alcaldía que non obtivo resposta, que convocar a Comisión de Honras e Distincións. Rogamos, polo tanto, a convocatoria, señor Celemín, desa comisión. Estamos presenciando nas últimas datas cambios de rutas en autobuses e suspensión temporal das liñas por mor de diferentes obras que se están a cometer na cidade. Pero o corte das liñas á universidade ven a ser a gota que colma o vaso, non? Pois se fixo sin previo aviso, sin dar alternativas e obrigando ao estudiantado a realizar un longo percorrido desde a última parada hasta algunhas das súas facultades, sin ter en conta siquera o acceso para as persoas con dificultades de mobilidade. Por iso rogamos que dende o Concello se leve a pertinente queixa a compañía de tranvías exixíndolle líneas e percorridos alternativos cercanos no máximo posible ás paradas anuladas temporalmente por mor das obras que se acometen na cidade. E por último, xa se falou en seu día co concelleiro señor Celemín, opositores e opositoras MIR e estudiantes con materias pendentes, usuarios habituales da biblioteca de estudio, veron reducido o seu horario no verano de 9 a 8:30 e deste xeito moi mermadas as súas horas de aproveitamento que en moitos casos teñen que compaxinar con outras actividades obrigadas. Puxeron no seu día en coñecemento e un mesma tamén do Concello, eles a través da páxina web e das redes sociais, ademais de falar en reiteradas ocasións co personal das propias bibliotecas. A solicitude actual pasa por pedir a apertura de espazos de estudo coas dotacións adecuadas para o estudo, correcta iluminación, ordenadores wifi, que existen espazos públicos para elo, cun horario de 8 da mañán a 10 da noite, é dicir, a 22 horas, a fin de poder estudar e preparar as súas oposicións ou os seus exames en condicións idóneas, sin detrimento, en algún caso, das medidas de seguridade sanitarias obrigadas pola COVID que xa están aplicadas no horario actual de apertura. A posibilidade de apertura de algúns espacios tamén en sábados e domingos. Rogo que levo a petición das e dos interesados. Graciñas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. Rogo sobre o cumprimento da ordenanza de lingua galega. Rogo que as convocatorias, actas e documentación que se xeren dende a mesa de contratación comecen a redactarse en galego e non únicamente en castelán como ven acontecendo até o de agora, tal e como establece a ordenanza reguladora do uso da lingua galega no Concello da Coruña e como xa establecía previamente a Lei 5.1988 do 21 de xuño do uso do galego como lingua oficial de Galiza polas entidades locais. Rogo a respecto dos recortes na liña UDC. Rogo que a Concellería de Mobilidade lle ordene a Compañía de Tranvías, tal e como establece o convenio e o reguladores da concesión, que mude o itinerario temporal da liña UDC por causas das obras co fin de darlle un servizo axeitado ao estudantado da Facultade de Filoloxía e Turismo. Rogo sobre a deterioración do Parque Europa. As veciñas e veciños do barrio e a Asociación de Veciños Oza Gaiteira Os Castros levan moito tempo manifestando a súa queixa polo estado de deterioración do Parque Europa. Entre outras deficiencias, o mobiliario urbano presenta un estado de mantemento lamentável e o pavimento e o propio tapiz vegetal está cheo de pedras e fochancas. En consecuencia, realizamos o seguinte rogo, que o Goberno municipal leve as actuacións oportunas para correxir o estado de deterioración que presenta o Parque Europa e os distintos elementos que o conforman. E, por último, un rogo, se me permite a brincadeira, sobre cuestións escatolóxicas. Son incontáveis as queixas de veciñas e veciños pola sucidade e os problemas de hixiene provocados polas feces e os ouriños de mascotas na vía pública. Se ben é certo que se teñan producido avances no cumprimento da obriga das donas e donos de mascotas de recolleren as feces depositadas na vía pública,
Aínda fica moito por facer para resolver este problema de sucidade e hixiene. Mas un problema singular é o dos ouriños. Nada costa que os donos e donas de mascotas leven consigo unha botella de auga para limpalos. Porén, son poucas as persoas que o fan. A consecuencia é que moitas veces as beirarrúas e fachadas de edificios teñen restos de ouriños. Esta circunstancia motivou que na fachada de moitos edificios a veciñanza colocase botellas de auga de plástico para evitaren que as mascotas ouriñen ali, co impacto paisaxístico e ambiental que esta práctica conleva. En diversas cidades tense establecido nas súas ordenanzas a obrigatoriedade específica de que as persoas donas limpen con auga os ouriños das súas mascotas. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal leve a cabo campañas de información e sensibilización para que as persoas donas se responsabilicen da limpeza dos espazos nos que as súas mascotas defecan ou ouriñan, inicie o procedimento para introducir nas ordenanzas a obrigatoriedade específica de que limpen con auga os ouriños e se impoñan as accións correspondentes cando non cumprisen con esta obriga. Grazas, señor Jorquera. Turno de María Atlántica. Vou logo de primeiro. O pasado 27 de setembro tivo lugar unha xuntanza telemática do Comité de Coordinación entre a ESA, que é a Axencia Estatal de Seguridade Aérea, e os concellos da área metropolitana atinxidos pola ampliación da zona de servidume do aeroporto de Alvedro, a que, de xeito inexplicable, non asistiu, e debo insistir en que era unha xuntanza de carácter telemático, non asistiu ningún representante do Concello da Coruña. Hai que dicir que este non é un comité banal e tampouco é un comité que careza de importancia para o Concello da Coruña, porque, entre as cousas, determina, atinxe o ordenamento urbano da cidade. As zonas de ampliación da zona de servidume ten consecuencias sobre a ordenación urbana da cidade. Por lo tanto, vai de seu, é un rogo que non debería facerse porque é un pouco inexplicable. Rogamos que en futuras convocatorias do Comité de Coordinación de Concellos a ESA asista algún representante do Concello da Coruña, aínda que non sexa telemático, pero, bueno, se é telemático pensamos que con máis razón aínda. En segundo lugar, non sei se me corresponde, pero por rematar eu con estas, xuntámonos hai uns 15 días coa representación laboral dos conserxes da conserxería dos colexios de ensino primario da cidade da Coruña, dos colexios públicos, que están preocupados porque están vendo como as súas prazas, cando é preciso unha sustitución, esta é coberta mediante un persoal de un contrato de servizos, dunha empresa de servizos, ou ben con persoal risga. Eles están preocupados, sobre todo, porque pensan que a futuro estas prazas van tender a ser amortizadas e un servizo público esencial, como é a conserxería, vaise externalizar e privatizar, algo no que nós estamos completamente posicionados en contra. Por todo o anterior, pregamos ao Concello da Coruña que no orzamento do ano que ven inclúa plazas vacantes de conserxería nos colexios públicos que consten no actual relación de postos de traballo. Nada máis e grazas. Ben, rogo sobre o Centro Cívico de Irís. Unha das salas do Centro Cívico atópase pechada e inutilizada dende fai máis dun ano. Trátase, ademais, da sala máis grande, tamén a máis utilizada do Centro Cívico, que é utilizada fundamentalmente como lugar de reunión da xente maior, onde están os xornais, sala de lectura, sala de xogos, etc. O chan de plaqueta levantouse fai máis dun ano e, a pesar das reclamacións das traballadoras e traballadores do centro e das usuarias, a día de hoxe segue sen arranxarse. Agora que os centros cívicos volveron a abrir e ser utilizados como espazo de lecer para a veciñanza, no Centro Cívico de Irís, a xente maior do barrio atópase sen poder utilizar gran parte deste equipamento. Por todo iso, rogamos ao Goberno local que arranxe o chan da sala grande do Centro Cívico de Irís e reabra o espazo a maior brevidade para o uso e disfrute da veciñanza do barrio. Grazas. O Parque Infantil
O parque infantil da Praza das Conchiñas é un parque moi utilizado pola veciñanza e ten unha parte pechada por todos os lados con moitas vantaxes para os nenos e as nenas que poden xogar en liberdade e ao mesmo tempo estar ben vixiados. Pero nesa parte baixa, que está pechada por todos os lados, é frecuente que se acumule lixo, suciedade e mesmo auga pozada. Entonces, o rogo consiste en que se realice unha limpeza e mantemento axeitados do parque infantil da Praza das Conchiñas. E, por outro lado, un rogo relativo ao proxecto, a iniciativa veciñal do Parque Cidade ou Parque de Monte Martelo, que é unha iniciativa que pretende constituir unha zona verde utilizando o corredor ecolóxico do río de Monelos. Sería moi interesante tamén para conectar barrios como a Feáns, Mesoiro, o Birloques, o Meso, el Viña, co centro da cidade. Parte da zona verde xa podería executarse porque está catalogada así no plan xeral, pero o rogo consiste en que o goberno municipal se reúña cos veciños e veciñas promotores da iniciativa e faga os trámites oportunos para informalos do estado do proxecto e mirar a posibilidade de solicitar fondos europeos dos Next Generation. E, por último, rogo que o Goberno municipal asine canto antes o convenio con a Campa que permita realizar este convenio os pagos a persoal e empresas. Es el turno del Grupo Popular. Gracias. Este rogo es relativo a las mejoras del Birloque, el barrio del Birloque, teniendo en cuenta que una de las competencias fundamentales de la Administración local es el mantenimiento de las vías públicas de titularidad municipal, dar un mejor servicio a los ciudadanos y, por otra parte, asegurar una movilidad adecuada de las vías públicas. Ruego que este Gobierno municipal, en virtud de sus competencias, y después de haber aprobado en este salón de plenos una moción para atender varias demandas del barrio del Birloque y tras la comparecencia de una representante en el escaño del ciudadano exigiendo un mejor mantenimiento de parques, jardines y calles, se realice la mejora de la playa en la plaza de Agustín Díaz, que a día de hoy sigue en las mismas condiciones de peligrosidad para circular, así como la mejora de los jardines, de los alrededores de la plaza, y también se adjuntan fotografías donde se observan en el estado en que se encuentra esa plaza. El siguiente ruego es relativo a la calle de San Leopoldo, teniendo en cuenta la política que este Gobierno lleva haciendo a lo largo de este mandato en cuanto a la movilidad en esta ciudad, en donde actúa sin consenso y a impulsos, mientras que los peatones de nuestros barrios ven impotentes cómo no se cuenta con ellos y con la realidad urbanística de cada barrio. Ruego que este Gobierno municipal realice las gestiones oportunas para solucionar el problema de los vecinos del Agra del Orzán, en concreto a lo que sucede en la calle San Leopoldo, tras varios meses sin obtener respuesta a una pregunta de la Asociación de Vecinos relativa a las consecuencias del corte realizado al tráfico rodado que ha ocasionado un caos circulatorio en la vía principal de la avenida Finisterre y una minoración en las plazas de aparcamiento de las calles anexas que se han eliminado. Por último, este concejal realiza un ruego al acceso de pistas deportivas en Novo Mesoiro. Teniendo en cuenta que la política que este Gobierno lleva haciendo a lo largo del mandato en cuanto a la movilidad en esta ciudad, en donde actúa sin consenso y a impulsos, mientras que los peatones en nuestros barrios ven impotentes cómo no se cuenta con ellos y con la realidad urbanística de cada barrio, ruego que este Gobierno municipal realice las gestiones oportunas para solucionar el problema de acceso a los vecinos a la pista multideporte existente y a la nueva pista de patinaje que se va a construir en el barrio de Novo Mesoiro, mejorando la accesibilidad a los vecinos de la parte alta del barrio, en concreto a la avenida Novo Mesoiro número 21, a la zona deportiva con escaleras, debido a que actualmente se hace muy dificultoso el acceso a la práctica deportiva de la instalación, entrañando un peligro para los usuarios. También se aportan, gracias a los vecinos, también esas fotografías que pues hacen ver cuál es la situación de acceso a esas pistas deportivas. Muchas gracias. Numerosos coruñeses y también turistas pasean por el entorno de la Torre de Hércules. Muchos se quejan de que por la zona no existen baños públicos para dar servicio a los caminantes y también de que las zonas verdes están desarregladas y abandonadas. Por tanto, ruego que este Gobierno municipal, en virtud de sus competencias, proceda a subsanar este problema que preocupa al vecindario. Hace más de 2 años que en el acceso al Castillo Museo de San Antón hay un cono indicativo de un socavón, por lo que ruego que se proceda a la inmediata reparación de dicho socavón en este espacio visitado por coruñeses y turistas que daña la imagen de la ciudad y puede crear situaciones de peligro.
Los vecinos del ensanche, concretamente de las plazas de Juan Flores, conocidas como Maestros y San Pablo, se quejan de la existencia de, literalmente, ratas como gatos en la zona. También solicitan la colocación de una papelera en dicha plaza que fue retirada y que daba soporte al vecindario de los números del 32 al 40. Ruego que este Gobierno municipal, en virtud de sus competencias, realice las funciones de control, revisión y limpieza correspondientes para subsanar estos problemas que preocupan al vecindario. Muchas gracias. Bueno, pues habiendo finalizado ya el turno de ruegos, damos por finalizado este pleno. Muchas gracias a todos y todas. Buenas tardes.